Se escoita ben. Vale, pois nada, boas tardes a todas e a todos. Gracias por acercarvos hasta aquí. Hoxe imos, concluir este seminario, cuarto seminario de Hábitat a escala humana, organizado por Arquitecturas en Fronteiras, que chamamos este ano Toma Parte e que adicamos ao tema da participación. Hola, Claudia. Na primeira sesión, así por facer un pouco ubicarnos para as persoas que non estivestes, contamos coa participación de Montserrat Galcerán, que é unha filósofa e ahora mesmo concelleira en Ahora Madrid, no Concello de Madrid, e con Manuel Delgado, antropólogo urbano da Universidade de Barcelona. E, tivemos aí un debate interesante, eles polarizaron un pouco, non, entre, as posibilidades de, digamos, impulsar a participación destas institucións, os límites que ten eso, non, que perigos ten, falamos un pouco da desactivación nas rúas, non, da participación da xente nas rúas nos últimos tempos. Na segunda sesión falou Michael Janoska, Fran Quiroga, e falamos un pouco da organización e da participación cidadá en contextos urbanos, aquí no noso país, en algúns contextos latinoamericanos, e tamén no rural galego, non? A partir dos bens comuns, como a xente se organiza e se mobiliza e como pode ser ese un modelo para aplicar noutros contextos, non? A partir da xestión dos comuns, neste caso dos montes comunais. E hoxe, queríamos ter un espacio de compartir, non? De encontrarnos diversas persoas que forman parte de colectivos máis menos formais, moi diversos, que é o que nos parecía interesante, pois un pouco para evidenciar e visibilizar como a xente organizada intenta dar respostas ás súas necesidades, non? Desde diferentes modelos organizativos, perspectivas e obxectivos. É un pouco o que queremos hoxe aquí, non? Con varios colectivos e tamén contamos coa participación de Claudia Delso, que neste momento é concelleira de participación do Concello de Coruña, e ver tamén desde esa visión, non? Pois que pensa que pode facer desde aí, con que dificultades se atopa, cal é un pouco o plantexamento que desde a institución máis próxima que temos está a facer, non? Da participación cidadá, as posibles relacións coa xente que está fora das institucións e como potenciar entre todas iso. E nada, non me enrollo máis. Como somos moitos, ao final, temos 15 minutiños, cada un sei que, nada, pouquísimo, pero para ter así unha visión xeral de cada iniciativa, cada proxecto, e despois xa teremos un turno de poder falar entre todas, vale, preguntar. Contamos con Silvia Villar, de Casa Colorida, de Nigrán, que ela nos explicará o que é, Laura, de Proxecto Cárcere, Floren de Radio Prometea, que é un programa de Coac FM daqui da Coruña, Ana Diop de Domou África, unha organización de mulleres africanas da cidade, Claudia Delso do Concello e Jaime Ortiz de Stop Desahucios da Coruña. Nada máis, gracias a todos e gracias a vos sobre todo por estar aquí. E comenzamos por a parece, eu vou a ir aí co tempo. Pois nada, sí, pouco tempo, agradecida polo convite a este espacio Xanela para partillar algunha cousa. Disculpas polo reducionismo, non, da miña fala para poder contar todo o que envolve os nosos procesos. Disculpas ás miñas compañeiras e a xente que poda estar enredada con nós, non? Non vimos aquí a decir como se fan as cousas. Dende o noso contexto e situación, detectamos o que nos afecta e aprendemos no noso proceso propio de construción unha alternativa ao modelo de vida no que estamos que tanto nos desagrada e vimos aquí un pouco a compartir como é que o facemos. Desexando tamén conectar experiencias para poder irse dando cada vez máis unha universidade libre de todos estes procesos na Galiza, porque estes procesos non se contan en calquera lugar. Un pouco o contexto da nosa autonomía autoxestionadas, vou a esbozar. Acordamos e conscientes dixemos basta xa. Somos netos dunha modernidade en crise e fillos da posmodernidade reaccionaria, contestataria e de pataleta contra esas fallas da modernidade. E ambas
están atravesadas por un patriarcado e un colonialismo brutal. Pasamos das narracións da deriva, daquela posmodernidade, a unhas outras narracións de proposta, propositivas e constructivas. Que onde máis se visualizaron foi aí, pois, nese momento do 15M. Estamos pasando da sociedade líquida de Bauman a unha solidez dos afectos e o cuidado mutuo, polo ben dos individuos, a partir do común, en concordancia máis coa natureza. Pasamos desa crisis de pertenza individual a pertenza desterritorializada de outros valores, obxectivos e conexións máis persoa a persoa, dando e inteligencias colectivas en construción permanente. Tamén estamos pasando dese nomadismo que apuntaba Sartori, deambulándose en territorio, a outras territorialidades onde nos recoñecemos locais, xa sen territorio político, que xa non é noso, ese territorio político xa non nos pertence, ou creemos que non nos pertence. Somos dos territorios dos valores, dos obxectivos e dos mundos que podemos construir conectadas con outras persoas que se afectan mesmo que nós. Estamos pasando de ser deambular nos lugares a toma de espazos para uso e construción colectiva, a tomar o espacio público, as plazas, como un lugar de significación, de ágora política e de encontro e participación cidadana. Tomar outros espazos privados ou vilas abandonadas e viralos públicos ou colectivos, usar os espazos en desuso, baleiros ou roubados e pechados, son tomados, autogobernados e autoxestionados. Estamos pasando dunha anomia institucional, de escenarios de violencia e desa tentación de suicidio constante, da cuestión privada como único escenario para exercer as nosas liberdades, a unha outra construción e compartibilidade de mundos e colectividades para ir xerando unha cultura libre de non violencia e unha metodoloxía hacker. A virada do 15M visualiza con forza outras narracións de proposta, como dixe antes, no momento actual e está en construción permanente. Ese 2011, o 15M visualizou unha grande zona temporaria autónoma que vai dando pequenas múltiples locais e situadas zonas permanentemente autónomas. O realmente espontáneo, o único que non se debatiu en ningún momento, nin se consensuou, no 15M foi a Asamblea. Foi un acto espontáneo, unha reacción natural, pacífica, de pos-pataleta, como dixen antes, que nos levou a tirar un pouco os bultos, ordenar a sala, limpar un pouco o pó e sentarnos en roda, recoñecernos, escoitarnos todas, cada unha, para comezar a poñer un pouco de orde e sentido común. Nos situou no punto cero, nunha especie de reset, nun F5, coa necesidade de camiñar con menos lastros, cos menos lastros posibles e tratando de liberarnos deses compromisos atávicos coa inviabilidade demostrada do sistema. Non somos nin de dereitas nin de esquerdas, se cantaba, somos os de abaixo e imos a polos de arriba. Nos situou tamén nunha disposición de desaprendizaxe dese patriarcado, das colonialidades, do capitalismo liberal, dispostas a xerar unha outra sociedade pautada nos coidados, no apoio mutuo, na conciliación, na equidade, no consenso, practicando eso que se lle ven chamando a feminización dos novos procesos, das novas políticas. Estas posturas xa viñan propostas moito antes do 2011, só aí se visualizaron fortemente, como relata o Manifesto Anónimo de Francia 2003 na súa proposta 1. Nada lle falta a triunfo da civilización, nin o terror político, nin a miseria afectiva perante a miseria da catástrofe. Hai os que se indignan e os que actúan, os que denuncian e os que se organizan. Nós estamos do lado dos que se organizan. A súa proposta 2 tamén fala que construímos. Desaprendizaxe, organización e construir que non teñen moito a ver coas prisas, cos mesmos xeitos de antes, nin inseridos en sistema anterior, como explicita tamén a súa proposta do manifesto. Fala xa do erro que supón responder á ausencia da situación coa ausencia da reacción. Non fai máis que aumentar un sofoco. Tamén se decía nos entornos do 15M, a forma de facer política é unha política en si mesma e nos centraba moito máis nos procesos que nos obxectivos. Tamén sigue o texto. Para nós, esa ausencia nos libera de consideracións legais
ou lexítimas, pois se volveron totalmente inhabitables. Aínda que sexa preciso unha xeración inteira para construir un movimento revolucionario victorioso, ese outro novo mundo posible, nos leva a recuar, encarámoslo con serenidade, como encaramos serenamente tamén o carácter criminal da nosa existencia e dos nosos xestos. Falamos de que outro novo mundo é posible, está nas nosas mans, e na capacidade de tomar decisións e formas de vida concordante entre o que pensamos e o como vivimos. Case non temos historia de autonomías ni outras formas de democracia directas ou participativas ou outras democracias. E observamos, entón, tamén a outras sociedades. Estamos de ollo nos zapatistas, no ecofeminismo, nas comunidades orixinarias, ou tratando de estudiar os exemplos de algo diso todo que nos queda na Galiza, como poden ser os montes de Mancomún, estudo o proxecto Monte Noso que estivo aquí a semana pasada. O populismo liberal nos roubou a diversidade epistemolóxica e non nos sabemos de ningún outro xeito. Andamos moi baleiras e moi ignorantes de como facer e moi resabiadas tamén dende esta bella Europa que demostradamente non funciona. Naquela grande zona temporaria autónoma do 15M, naquela asamblea, ordenamos os mínimos dos comuns. Lembramos aquela democracia real xa, lle chaman democracia non é, non nos representan nin as persoas, nin as estruturas institucionais administrativas. Lembramos tamén aquela chamada de necesidade de transparencia do público, de auditoría da débeda, da defensa da sanidade pública, dunha educación pública de sanidade. E mil é unha falla que foron surdindo. E nada disto parecía poder facerse dende a institución. E tivamos que comezalo na para-institución. Logo viñeron procesos aceleradores de inversión institucional na que surfearon a ola das propostas e aí andan tratando de interaccionar estas cousas, tratando de chamar a unha unidade. Nos mantemos distribuídas e autónomas, fronte a ese convite de unirnos nun único corpo e de xogar na súa liga, porque temos que batirnos contra o imbatible sistema capitalista, que está capilarizado en todos os ámbitos de desenvolvemento humano, e nós non estamos nesa división. Nós nos mantemos distribuídas, pero conectadas. Conectadas para capilarizar o noso modelo de construción tamén en barrios, territorios, proxectos, realidades, vivencias, laboratorios, redes de comunicación libre, baixo outras economías, mercados sociais, moedas alternativas, hortos urbáns, espazos e laboratorios do común, novos e precedentes, e todo o que ha de vir. Seguimos conscientes de que precisamos ir lentas porque imos lonxe, focándonos no importante e non nas espontaneidades reactivas nin na ausencia. A Casa Colorida é un deses laboratorios cidadáns en construción permanente. É un proceso aberto, participativo, de inteligencia colectiva, baixo un proceso empírico e vivencial que vai crecendo e creando e propoñendo outras formas de vida sustentables, iso sí, baixo as éticas de cultura libre e comuns. É en si mesma unha universidade libre do coñecemento do propio proceso, das súas ferramentas, da propia forma de vida, para o propio colectivo, para as residentes temporarias que pasan polo propio espacio e para as persoas ou procesos ou proxectos que interactúan con nós en mecanismos culturais ou en mecanismos digitais. O punto de partida deste espazo común foi liberar o tempo. Foi liberar o tempo das persoas para exercer correspondencia e correlación efectiva entre o que pensamos e como vivimos. Poder exercer o activismo e construción do outro mundo posible ás 24 horas, sen ter que adicar un tempo solidario de fin de semana ou tempos aillados a estes menesteres mentre se busca o sustento en outras lides ou labores remuneradas. Non fornecemos máis o asistencialismo, que é un mecanismo que alimenta a verticalidade patriarcal, sino a sustentabilidade dende a forma e aporte e colaboración posible. E sempre hai unha forma de colaborar e valorar a colaboración. Procuramos a non diferencia entre traballo-vida e vida-traballo. Abordamos outro ecosistema de xeito integral, onde caiba calquera persoa, dende calquera sector de desenvolvemento e creación, para que esa cultura libre atravese todos os ámbitos de desenvolvemento humano. Somos unha agencia sociocultural, unha agencia de comunicación, un laboratorio de desenvolvemento de tecnoloxías digitais libres, unha horta agroecolóxica de permacultura, unha residencia de punto de circulación, un banco colectivo, un nodo de economías alternativas, un conector de redes e colectivos, proxectos e forzas comuns. E todo iso practicamos con moitas tecnoloxías de facilitación da participación, que son mecanismos ben analóxicos ou digitais e tamén procesos, xeitos e éticas.
O primeiro grande proceso e xeito de participación é a horizontalidade, participación igualitaria, equitativa, onde todo o mundo se sinte a altura e posición de poder, de creación e de desenvolvemento. O mecanismo fundamental é a asamblea. A colorida ten ese mecanismo participativo de libre adhesión como a colectivo para desenvolver autogoberno, autoxestión, outras narrativas e outra forma de vida sostenible. É aberta a calquera cidadán. E a toma de decisión recae xa na corresponsabilidade e na coordinación. Ese mecanismo da corresponsabilidade é un propio mecanismo en sí mesmo. A participación é por corresponsabilidade. E a toma de decisións depende da participación activa na coordinación de algún frente de acción que se vai consensuando no propio espacio. A participación das asambleas tamén é un acto de corresponsabilidade e a asistencia a reunións de traballo e participación na economía colectiva. Outro mecanismo de participación son as rondas de sentires. Non nos representan os nomes técnicos e os políticos nas institucións, non nos representan as institucións mesmas nin as estruturas patriarcais piramidais e non nos representan porque non sinten. Temos que pasar do mundo da tecnicidade ao mundo sensibilismo. Nos sirve para medir forzas, nivelar narrativas, sabernos todas de todas e é un mecanismo de avaliación dos procesos máis real. Se non estamos ben felices co que facemos, facendo. Outro proceso xeito ética de participación así grande na colorida é a construcción colectiva. Os mecanismos para eso son a sistematización aberta e distribuída de todo o proceso. Se sistematiza todo o proceso de forma aberta e transparente, con datos abertos dos contenidos das propias ferramentas, o software libre, no que disponibilizamos en aberto datos económicos, redacción de protocolos, tomas de decisións nas asambleas, construcción das ferramentas de xestión, de comunicación, etc. Todo, absolutamente todo. Outro mecanismo de participación en sí mesmo é o consenso e o dereito consuetudinario. Se fan propostas. Logo, ven a praxe das propostas. Se é un suceso, fica no protocolo. Se dá erro, se revisa e se desenvolve outra proposta. Suceso, fica no protocolo, erro, se muda. E así, o tempo todo. O que vai ficando como durable vai sendo o noso marco de dereitos e obrigas. E o que non vai funcionando se vai revisando e mudando. A nosa Carta Magna, de algún xeito, non? Carta Magna, son os principios básicos da cultura libre, de autoxestión e sustentabilidade ecolóxica. A participación é o xeito distribuído, que produce efectividade, escalabilidade e distribución do poder. Os mecanismos para isto, grupos de traballo autónomos distribuídos, claro. As tarefas, canto máis pequenas, sistematizadas e especificadas, aisladas posibles, fan máis posible que se recollan segundo as forzas de participación espontáneas, temporarias e así. Despois tamén xeramos aplicativos comuns, plataformas e tecnoloxías que facilitan a colaboración, redes sociais, pads, todas as tecnoloxías libres e colaborativas, pero despois encontros, talleres, o mesmo proceso de trasvase dos coñecementos son aplicativos do común. Outro proceso xeito é a facilitación e rotación. Eso posibilita o empoderamento de todas as persoas. A igualdade, o asambleísmo, a horizontalidade. Mecanismos para iso, pois, o acompañamento e práctica ou o proceso vivencial. Se facilita a través da co-coordinación de proxectos. O facilitamos facendo e provocando que se faga facendo, que as persoas, ainda que sexan novas ou pois teñan a posibilidade de iniciar e facer, e se faga unha proposta que a coman e que a fagan e a inicien, e despois alguén o seguirá, non? Outro mecanismo así é o mecanismo de multilideranza, que ten a ver co empoderamento de todas as persoas. Os máis expertos antigos ou que levan máis tempo pasan as pautas, soltan para que outro colla para que manexe, fedelle, comunique, facilite, se empodere e poda espallar todos os procesos ou poda crear novos procesos. Hai outros mecanismos que facilitan a participación máis sutís, que non sabemos moi ben como narralas ou sistematizalas fora do crecemento individual ou persoal e que se poden ir aprendendo nos poucos textos e audiovisuais que existen sobre iso en procesos vivenciais mudando pouco a pouco a pel das persoas. Que por medio de exemplo e comportamento dunha comunidade se pode ir contaxiando, marcando outros xeitos
a emular, con a linguaxe inclusiva e non violenta, con colaborar e non competir, con non facer política de pasillo, falar claro e directo, comunicar as cousas no momento certo ás persoas afectadas, non contestar, sino aportar, escoitarnos todas, convite constante a que se escoiten a todas as voces, incentivar a fala das que se sinten máis pequenas, non? Para gañar, sino para facer escoita activa, para poder construir conjuntamente, respetar os tempos das persoas, ben a súa chegada ao proceso, nas súas fases de crecemento, as paradas que sexan precisas, as idas e vidas no proceso. Todo isto ten un límite, todo iso non pode embarcar ese proceso individual ao colectivo. Outra é abrir a debate e problematización permanente do noso modelo. É un proceso de enriquecemento bidireccional e parar sempre que sexa obligado pola perniciosidade do que estamos facendo, pola non concordancia do que se está facendo. Os límites, non dar pasos atrás, non de construir, non desfacer. Se non se ten unha proposta mellor, entón, seguir coa proba do colocado, experimentada máis. E, bueno, estas son algunhas das nosas políticas, non? Por que non podemos desenvolver o anterior dentro do contrato social do sistema e as súas formas administrativas? Pois o proceso de transición, porque estamos nun proceso de transición de cara a todo isto, nós o concebimos dende un posicionamento na proposta e o empirismo, a colaboración, etc., onde o Estado e as súas formas administrativas e os poderes dominantes impiden os nosos desenvolvementos, consecuencias inhabitables e incluso criminais. A sociedade de consumo, as administracións encorsetadas, impedidoras das actividades que propoñemos, ilegalizadoras de cada proposta de mínimo paso de empoderamento cidadán, etc., nos colocan en outras formas colaborativas e colectivas. Isto é o autogoberno e a autoxestión, a ética hacker e a desobediencia, usando recursos xurídicos, económicos, mecanismos legais e administrativos dende a perspectiva da cooperación, da colaboración en colectivo. A redistribución do poder, da riqueza e os recursos, que posibilita a ampliación da participación, asumir a vergoña do desuso e ampliar os usos a máis persoas, asumir o derroche producido polo individualismo e o consumismo e comprender a capacidade de multiplicación dos bens e recursos a través dos usos, e sobre todo os usos colectivos, da colectivización, do reciclarse, etc. E sobre a posibilidade de interacción coas institucións, somos institucións ou para institucións por algo. Non acreditamos na reforma institucional. Actuamos en paralelo, nas marxes, na legalidade moitísimas veces, e na ilegalidade algunha que outra. Porque actuamos e nos situamos na utopía, non de cara á utopía. A nosa interacción e participación pasa por recoñecernos como iguais e útiles para a colaboración. Se debe precisamente a nosa autonomía. Iso debe prevalecer ante calquera coparticipación para nós. A interacción posible coas institucións poden ser diálogos, aprendizaxe mutua e colaboración posible dende o respeto ás autonomías e dende a horizontalidade e igualdade. A autonomía dos nosos procesos é recoñecer que se precisa das innovacións xeradas dende a liberdade e entornos de creatividade e posibilidade de experimentar na praxe outras propostas e innovacións. Todo mecanismo acelerador de cooptación, de traducción das partes polo todo, de hibridación excesiva, de prostitución dos nosos discursos, etc., son para nós indicadores para a non colaboración coas institucións públicas. Alí onde é capaz de ver o beneficio ou aporte dende a nosa autonomía, creemos que podería facilitar. E facilitarían a través do seu acompañamento e a súa posición de validación, acreditación dos nosos aportes perante ese capital humano e político opositor. Facilitarían destinar recursos ao noso desenvolvemento, financeiros, estruturais, comunicacionais, que poden arrumar e aportar novos regulamentos dentro do seu sistema que vayan virando e viabilizando cada vez máis as nosas propostas. Algúns exemplos así, dende a Casa Colorida, que podo explicar máis adiante, de interacción boa coas exemplo na Feira do Libro de Nigrán, co Concello de Nigrán, área de cultura, ou no Festival Intercéltico de Baíña, con a Comisión de Festas da localidade. En curso, estamos construindo un mercado social, comunidade social, co Concello de Gondomar. Unha outra tramada por aí. O tempo. Menos tempo, así que moitísimas gracias por contar
Se me da ganas de preguntar de cosas, pero vimos escoitar as demais. Falanos Laura, como representante de Proxecto Cárcere, non vai comentar. Si, isto vai ser super breve, xa vos lo digo. Estaba todo o noso compañero aí que quería... ¿Sí que es? No, más sí que podemos... No, sí, espera aí. Bueno, o Proxecto Cárcere é un colectivo que xurdiu no 2010 precisamente a raíz da acción institucional, porque ao fin e ao cabo foi o Concello da Coruña creou ou organizou unhas xornadas de novos modelos de xestión e a partir de aí foi cando se xerou o grupo de persoas que estaban suficientemente interesadas en recuperar a prisión da Torre, que ao fin e ao cabo é o obxectivo polo que o Proxecto Cárcere sigue loitando. Entón, ao principio, se ides o blog o veredes, o Cárcere por unha parte xente a nivel individual e por outro colectivos e asociacións da cidade, non? A día de hoxe, principalmente, é unha implicación máis que nada persoal, colectivos que sí que poden estar máis presentes, como pode ser a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, precisamente tamén por todo o que conleva o edificio da prisión, pero sí que se nota que é un pouco máis vontade a nivel individual de cada quen de participar no Proxecto Cárcere. Realmente, ao principio, o obxectivo quizáis era moito máis fácil, nun primeiro momento, co cal, ou polo menos a ilusión estaba aí, a participación, polo menos en canto a número, non sei en calidade, eu non estaba, non podría dicilo, pero era máis alta do que pode ser hoxe en día, non? Porque hoxe en día, pois, ao fin e ao cabo, o grupo que está facendo un traballo máis día a día é pequeniño, porque, ao fin e ao cabo, é bastante traballo, ainda que non o pareza, estar aí. Proxecto Cárcere. Desde un principio sempre foi horizontal, non somos asociación, polo cal sí que existe un presidente, cargos e todo isto, pero é simplemente por poñer nos papéis, porque polo demais sempre hai unhas asambleas quen quere asiste, son totalmente abertas, se vai de forma recurrente, moitísimo mellor para o traballo do grupo e para a persoa que está interesada, é xente que marcha e nunca hai ningún tipo de problema por eso. As cousas se deciden por consenso. A verdade é que non tivemos tampouco demasiado problema nese sentido, nunca houve polo momento xente que bloquease así especialmente. Co cal, de momento, ese funcionamento estivo indo ben. En un momento bastante extenso tamén houve grupos de traballo, como falaba Silvia. Neste momento somos tan pouquiños que os grupos de traballo son principalmente que é o que xestiona o día a día da plataforma. Chegou a haber 4 ou 5, creo recordar, que xa non existen porque non son operativos, sería absurdo. O único, sí, que o da radio, que está tamén o que un pouco funciona de forma máis independente, porque non estamos todos aí. Despois, levamos case 6 anos, co cal creemos que o ter durado xa estes 6 anos sen unha posibilidade real de entrar no cárcere, para nós xa é un triunfo en si mesmo. E tamén ter conseguido un grupo que é moi diverso, porque é moi diferente en canto o tipo de xente, por idades, por formación, pero sí que é moi cohesionado. E seguimos aí, non? Como dicíamos ao principio, o Proxecto Cárcere, ao fin e ao cabo, sae de institucional. É acción coas institucións. Polo propio Estado, pola propia situación xurídica do cárcere, tivemos relación co Concello da Coruña principalmente, na medida na que nos foi posible,
que non sempre foron receptivos pola súa parte tampouco, pero nós sí que temos, sempre o tivemos como un interlocutor, ou polo menos esa era a nosa intención para intentar conseguir o edificio do cárcere aberto. Unha vez se abra o cárcere, a postura de Proxecto Cárcere, a decir verdade, non é definitiva, porque hai xente con opinións moi diferentes, co cal é algo que non está pechado, pero partindo da experiencia previa, creo que todas coincidiríamos en que non queremos é que obstaculicen as institucións, que máis ou menos foi o que nos foi pasando ata agora, non? Foron poñendo sempre máis ou menos pedras no camiño. Entón, o mínimo que pedimos é iso. Pois sería algo que habería que seguir falando. É un proxecto aberto, dentro de todo o que estes case 6 anos, que era cando o edificio sí que se podía entrar, que pois Proxecto Cárcere naceu no 2010, en 2011 fixéronse as xornadas de portas abertas. Entón, ese foi un obxectivo máis inmediato, moito máis concreto, e para o cal houbo moito traballo de moita xente. Entón, esa é unha primeira fase que pola propia urxencia foi bastante clara, non? Despois hai unha segunda etapa dentro do Proxecto Cárcere que é cando o edificio se pecha. Cando o edificio se pecha, obviamente, o que nos queda é, máis que nada, por así decirlo, dedicarnos máis á teoría. Entón, estes cumplir xa, prácticamente, desde a última vez que entramos, ao que nos dedicamos foi a intentar coñecer outras experiencias do Estado e de fora, a interactuar e traballar con outros colectivos, e máis que nada a aprender. Entón, nós tampouco imos ensinar nada, porque ao que nos estivemos dedicando todo este tempo prácticamente a recibir información e ver o que non, para nun momento dado aplicalo ao cárcere aberto. Nese tempo se fixo, por exemplo, o plan de viabilidade, por unha parte, bastante información sobre o edificio en sí, sobre o contexto do edificio, o barrio e a cidade, e, por outro, unha proposta de usos. É o que sempre quedou como o central de Proxecto Cárcere, que sería recibir as propostas de toda aquela persoa que quixese dar a súa idea. Ese plan de viabilidade ten xa case 4 anos, penso. Non o modificamos, ainda que é unha cousa que sempre queremos facer, porque si é certo que de 4 anos a agora vimos moitas cousas diferentes, cousas que nos gustaría seguramente modificar ou adaptar, non? Pois igual ao principio era máis de, bueno, non, de tipo cultural, pero tamén había xa moitas cousas sociais, pero hai cousas que se poderían adaptar a 4 anos despois. Que máis? Entón, como dicíamos, como participar en Proxecto Cárcere? Pois, por unha parte, está esa asamblea da que falaba antes, é mensual, nos entendemos que non todo o mundo pode aportar ese traballo do día a día no grupo. A parte, tamén temos accións puntuais na que sí que recibimos moita máis axuda e colaboración e participación deses outros colectivos, esas outras persoas que non poden estar tanto nas asambleas mensuais ou no grupo que coordina, pero sí que aporta no momento no que pode. Nós, se en algún momento recibimos algunha proposta de fora, sempre estamos abertos a que eso, cando se decida en asamblea,
E a propia persoa é que, bueno, ata certo punto, polas forzas tamén do propio grupo, é quen é un pouco responsable de que vai adiante. Eso, non sei se tono... Bueno, sí, eso, antes falábamos de estar... Normalmente, o proxecto Cárcere va en PAC. Persoas aparecen en todo, ou Carmen, se quere aportar algo tamén. Sí. Basicamente, iso, que non é un proxecto pechado nin en canto ao que é o propio proxecto, nin en canto a quen pode participar. Xa vos, como dixen, era moi breve eu. Sobre as apreciacións con respecto ao que xuraba. Si, tamén así falas por o micro solo dúas cousas en canto a que, o sea, o eslogan que, digamos, fixemos cando foi a xornada de portas abertas aquí, seguimos mantendo. Que proposta tes? E despois a obriga de autoxestionala. É dicir, se ti tes unha proposta, presentar un programa de viabilidade factible, que se pode facer, etcétera, que cumple unha serie que está dentro de un modelo, a facela. O sea, que non é tampouco tanto por a necesidade do grupo, senón tamén por unha crenza de que todo o mundo, se ten unha proposta, pois ten a obriga e a responsabilidade de levála a cabo, con axuda, pero de levála a cabo. E a decir eso, non máis. Vale, pois agora nos vai falar, gracias tamén por asustarvos ao tempo, Florencio González, que contar un pouco a iniciativa, o proxecto de Radio Prometea. Gracias. Boas tardes. Eu quería falar un pouco como é un proxecto a partir de un programa de radio, PAC FM, na Radio Comunitaria da Coruña, 103.4 tamén, pois empezou como un programa de persoas psiquiatrizadas, con diagnósticos psiquiátricos, que é os que temos. Tamén poderían participar persoas que non tiveran, non? Fundamentalmente o que busca iso é o empoderamento das persoas que estén no sistema de saúde mental. A temática do programa sería de saúde mental e dereitos humanos, centrándonos sobre todo nos dereitos das persoas psiquiatrizadas, que moitas veces se ven disminuídos ou conculcados algunhas veces no sistema. A loita polos dereitos destas persoas, que tomou o exemplo en Radio Prometea de outras persoas, da loita de outras persoas, como poden ser persoas de color, o movimento LGTBI ou o feminismo, é moito. A idea de facer un programa de radio de saúde mental partiu tamén de outras radios que surdiron antes, como foron a Qualifata en Argentina, ou tamén a radio de Barcelona, Radio Nicosia. A organización de Radio Prometea sería un movimento colectivo, organizado de forma horizontal, autoxestionada, de traballo de equipo, moi importante que é sen tutela profesional, non tería unha tutela de persoas de saúde mental, senón que sería de profesionais, senón que sería polos propios usuarios do sistema. Tamén sería sin ánimo de lucro, os seus obxectivos serían o empoderamento, tomar as rendas da nosa vida, tomar as nosas decisións e tamén aquelas que ten que ver co proceso de recuperación de cada persoa. É dicir, que non veña todo dictado desde arriba, senón que un pouco as persoas tomar as súas decisións, incluso cando sexan discrepantes coa visión máis oficial ou máis, digamos, entre comillas, científica do
do pensamento sobre a saúde mental ou sobre o caso da saúde mental. Radio Prometea quere ter unha función social que é inspirar, dar a conocer, influir e informar sobre os dereitos en saúde mental. É tamén importante poñer en común estrategias colectivas que queren afrontar para o afrontamento do sufrimento psíquico que non teñen que ver necesariamente co sistema mesmo que existe de saúde mental, senón que sería algo complementario, algo que pode axudar entre nós, axudarnos entre nós colectivamente. Tamén entre nós ten unha función social, incluindo a autonomía con interdependencia, entre nós unida ao autoapoio, relacionado con redes como Hearing Voices, que serían redes de escoitadores de voces, non? De persoas que escoitan voces ou que dialogan coas voces, intentando facer un movimento que o que procura é que, cando son as persoas que escoitan voces, dialogar coas voces para levar o sistema a recuperación ou a convivencia con esas voces dunha forma positiva, non? Tamén a autonomía con interdependencia, porque todos somos seres sociais, que axudamos e somos axudados, e non son roles fixos, senón que unhas veces podemos axudar un a outro e intercambiar os roles, non o modelo tradicional, que é un profesional da saúde mental axudando o paciente, non? Senón que pode intercambiarse o axuda. Os contidos do programa de radio, así como outras actividades de Radio Prometea, incluíran ou poden incluir a divulgación científica, xurídica ou cultural, o teatro, a poesía, a investigación ou a música tamén. É importante sinalar o sentido crítico, ali onde os dereitos das persoas non son respectados ou ceden baixo paradigmas imperantes, como é o estigma, o biologicismo, que consiste en interpretar como todos os procesos de saúde mental ou problemas que teñan que ver coa mente, pois se ven como un defecto do cerebro no que hai que correxilo con medicación a eso, e, sen embargo, pois pode ser unha visión máis ampla, non? Unha visión distinta que pode incluir procesos tanto internos como externos ou sociais incluso. Tamén formas de poder como o corporativismo, o poder da industria farmacéutica, que tamén son paradigmas imperantes no sistema de saúde mental, por poner algúns exemplos cos que hai que afrontarse cada día. Os medios son o programa de radio, que incluiría entrevistas, debates, as redes sociais, as actividades como organización ou participación en xornadas, concertos, charlas, formacións a profesionais ou congresos. Tamén o traballo en rede con outros colectivos e con asociacións de usuarios, familiares e profesionais. E, bueno, decir que o programa de radio que actualmente non estamos emitindo, pero que posiblemente volverá en agosto, e que antes era semanal, despois va a ser quincenal. Bueno, decir que hai un Facebook de Radio Prometea, que é Radio Prometea, un correo radioprometea@gmail.com, e tamén se poden ver os podcasts dos programas anteriores en iVoox, están todos os programas colgados que se fixeron en Quack FM, na Radio Comunitaria de Coruña. Bueno, gustaríanos moito colaborar coas outras asociacións ou movimentos colectivos que teñan que ver co activismo, tamén co mesmo Concello, xa que estamos nun movimento, nunhas xornadas que son un pouco tamén de arquitectura, que nos gustaría moito que algún día houbera aquí en Coruña un clubhouse, que sería como un edificio no que estaría xestionado polas propias persoas diagnosticadas, de forma que se pudera xestionar e que se o Concello alguna vez nos dera un local ou un edificio que pudiéramos rehabilitarnos, que tamén nos gustaría moito. Bueno, hasta aquí. Moitas gracias.
Bueno, pues muchas gracias, Floren. Vais con los tiempos ahí, no tengo que hacer nada. Así que te toca, Ana. Ella es Ana Diop, de la Asociación Domou África, de Mujeres Africanas en Coruña. Y bueno, nos va a contar un poco por qué y para qué os juntáis. Gracias. Hola, buenas tardes a todos. Y quería primero agradeceros de invitarnos con vosotros. Eu não vou falar galego. La Asociación Domou África es una asociación de mujeres africanas que se han juntado para poder abrir su camino, para poder luchar sobre todo por la integración. Por la integración porque ya sabemos que ser mujeres en África es como ser una esclava. Ahora, como estamos aquí, muchas mujeres decidimos pues, juntarnos para luchar lo que nosotros estábamos viviendo allá, estando en casa solo y lavar la ropa, cocinar y cuidar los niños, para poder salir a trabajar y hacer como los hombres. Y voy a disculparme porque tengo dificultades de hablar en público, pero yo creo que me vais a entender un poquito. Y primero, lo que nos empujaron para luchar, primero son los niños, porque no queremos que lo que nosotros hemos vivido aquí, que lo pasan a nuestros niños, porque no son ni de aquí ni de allá y no queremos que sean más integrados el día de mañana. Y también por el tema de la formación, porque las mujeres, muchas de nosotros hemos visto que nos dan formación para los formadores, no para nosotros, porque después de tener un papel, una titulación para esta formación, no nos sirve para nada. El falta de trabajo, no sabemos por qué, porque no nos encontramos en la sociedad como ciudadanos. Y eso queremos luchar. No dijimos que son la gente de aquí, pero puede ser que somos nosotras. Por eso queremos luchar para poder trabajar, tener empleos y poder integrarnos más en la sociedad. Otra cosa es tenemos muchas ideas de proyectos que estamos en camino, que todavía no podemos arrancar por falta de muchos medios, y que creemos que más o menos estamos en camino porque tenemos contactados gente que nos ha prometido de ayudarnos y que tenemos esperanza de que podemos arrancar más o menos. Disculparme de que no puedo seguir más porque tengo dificultades de hablar en público. Muchas gracias. Pues, ¿vas tú, Claudia, o terminamos con los colectivos? Jaime, creo que mejor. ¿Nos terminas tú de contar? Jaime? Sí, y después nos das tú la visión. Sí, se mueven, ¿eh? Pues Jaime Ortiz, de Stop Desahucios, de Coruña. Creo que todo el mundo conoce lo que es, pero tú nos contarás. Bueno, Stop Desahucios aquí en La Coruña empieza a raíz del 15M.
participando allí en las asambleas, con la gente que estaba integrando aquel movimiento, pero la realidad es que no nos inventamos nada. Estos desahucios, pues parte de la PA en Cataluña, que a su vez parte pues, del movimiento con V de vivienda. El objetivo que tienen estos desahucios es muy claro. Pretendemos, en la medida de nuestras posibilidades, bueno, pues acabar con este problema que está sangrando, desde luego, en nuestra sociedad, que es el de los desahucios, pero siempre, oye, pues con la vista puesta también un poco en todo lo que es el derecho a la vivienda y otra serie de asuntos que van surgiendo pues un poco tangencialmente. Nos estamos dando cuenta de que, bueno, los afectados y afectadas, en el fondo, son mucho más afectadas que afectados. El problema realmente, pues, ahí hay un problema de género del que también tenemos que hablar en nuestro discurso, ¿no? Esos son básicamente los objetivos que tenemos. Hemos trabajado durante, bueno, estos 5 años, otras gentes llevan más tiempo, ¿no? Y tenemos ya pues, un cierto terreno recorrido. Pensamos que hay, bueno, pues un trabajo de concienciación que se ha hecho en la sociedad que ha cambiado la visión que tenemos en general pues, de los afectados por los desahucios. Al principio de todo esto, los afectados por los desahucios, bueno, pues eran los morosos, la gente con jeta que no paga. A día de hoy, la verdad es que se les considera víctimas del sistema y los que no dicen eso del sistema dicen que son víctimas de la crisis, ¿no? Pero la gente que conoce un caso normalmente lo que acaba pensando es, joder, que no nos pase a nosotros, porque la verdad es que es un problema que está abarcando ya pues casi a situaciones que hasta ahora pensábamos pues, que estaban totalmente salvadas, ¿no? Clase media alta, en fin, es un problema que está llegando a lo más profundo de nuestra sociedad. Peleando en la calle, porque la verdad es que no nos han regalado nada, hemos conseguido ya una serie de transformaciones, una serie de cambios legislativos, insuficientes, claramente insuficientes, los desahucios siguen estando ahí, ¿no? Pero lo cierto es que contamos ya con nuevas herramientas que podemos utilizar en el proceso judicial. Hasta hace no mucho, ¿no? Hasta que se empezó a hablar de cláusulas abusivas y de todo eso, lo único que podíamos hacer prácticamente era, bueno, pues intentar protestar en el banco, ¿no? Intentar convencer a los bancos de que no desahuciaran a la gente y después, pues, intentar frenar, claro, los desahucios pues, físicamente, ¿no? En donde se estaban produciendo. A día de hoy, el proceso ha cambiado bastante y las posibilidades que tenemos de actuar son bastante mayores. Con todo esto de las cláusulas abusivas, en ocasiones incluso somos capaces de paralizar procesos en la vía judicial, ¿no? Pensamos también que, bueno, durante todo este tiempo hemos participado en el empoderamiento general de la ciudadanía. El hecho de estar en la calle y estar con la actitud con la que están estos desahucios, que lo que aplicamos es la desobediencia civil, y estar por unos motivos, bueno, pues que realmente llevan a la indignación de la gente, ¿no? Hace que, bueno, por lo menos esa es nuestra visión, ¿no? Hayamos cambiado un poco la actitud, ¿no? De la gente en la calle, haciéndola, pues, más dueña de su situación, ¿no? Trabajar, pues trabajamos básicamente en 2 líneas. Hay una línea más política, en la cual se pretende una solución definitiva al problema de los desahucios. Queremos cambios estructurales, cambios en la legislación, en las instituciones, en los presupuestos, ¿no? A día de hoy todo eso pues, se concreta sobre todo en lo que son, bueno, es una campaña que se llama Las 5 de la PA. Son 5 puntos, ¿no? Que exponemos pues, a todo el mundo de la política para que, oye, recoja el guante, si quieren, ¿no? Y si no, bueno, pues estaremos ahí presionando para intentar que actúen. Estos 5 puntos son el primero, la dación en pago con carácter retroactivo. El segundo punto sería acabar con todos los desahucios de primera vivienda que no tengan solución habitacional.
El tercer punto sería reclamar la constitución de un parque de vivienda social para cubrir todas las emergencias habitacionales que sabemos existen. El cuarto punto, pues pedimos alquileres accesibles. Accesibles es que estén en relación a la renta del alquilado. Y ahí la Administración pues tiene que mover baza. Está obligada y si no, punto anterior, una solución habitacional alternativa. Y por último, garantizar los suministros básicos a toda la población. Que no haya ni cortes de agua ni de luz, ¿no? Pueda o no pueda pagar la gente las facturas. Esta es una línea más política. Después, desde luego, tenemos una línea muy práctica, que es atender a todos los casos que nos llegan. Aquí ha habido una clara evolución en el problema. Al principio, lo que nos llegaba y lo que sabíamos que existía era, sobre todo, desahucios por motivos hipotecarios. A día de hoy, casi supera el problema de los desahucios por alquiler a los desahucios hipotecarios. En todo el recorrido, claro, empezamos trabajando de una manera, ¿no? Y a día de hoy pues estamos trabajando de otra, nos movemos mucho más entre papeles, para nuestra desgracia, ¿no? Muchas cláusulas, muchas sentencias, ¿no? Mucha parte judicial y, bueno, conseguimos cosas. Afortunadamente, oye, tenemos esa vía que antes no existía. Es un trabajo que nos da mucha visibilidad. Prácticamente la visibilidad que tiene el movimiento pues, nos llega de los casos. Es una visibilidad no planificada por estos desahucios. Si os dais cuenta, la agenda de visibilidad de estos desahucios, si llega de ese lado, llega cuando lo decide el juez, ¿no? O en su momento, en el caso de Viña, pues cuando lo decidió el señor Negreira, ¿no? Fue el que puso la fecha de cuándo se iba a tirar aquella casa. Nos toca estar en la calle y nos toca estar con posiciones firmes. Lo nuestro es plantarse delante de la comitiva judicial, ¿no? E intentar en el último momento pues, convencerla de que no entre, de que no se produzca el desahucio. Son actitudes que, claro, hacen que suframos pues, la violencia institucional, yo creo que de una forma quizás, hombre, para nosotros, desde luego, es excesiva. Llevamos acumulados pues, unos 15.000 euros en multas. Decir también en este momento que no hemos pagado ni un duro. Lo habéis pagado vosotros. Nos hemos apañado para, a través de campañas en Internet, de organizar conciertos, bueno, pues todo tipo de actividades, repartir ese sufrimiento, ¿no? Y además pensamos que repartiendo ese sufrimiento os hacemos partícipes, ¿no? La lucha es una forma más de luchar y, hombre, pues tenemos garantías para poder seguir en la calle, ¿no? Digamos que no hay ningún valiente que se vaya a quedar en su casa simplemente por miedo a las multas. No es la única forma de violencia que sufrimos. Gente de estos desahucios pues con esquinces debido a intervenciones policiales, porrazos, en fin, nos toca muchas veces llevarnos la parte más dura, ¿no? De la lucha en la calle. No somos los únicos, los preferentistas, por ejemplo, también hicieron un trabajo de movilización activa en la calle pues interesantísimo. Y, bueno, pues el hecho de tener que afrontar casos, ¿no? Abre una dimensión también que a lo mejor otros colectivos pues en temas de participación, pues es un poco desconocida. Es lo que nosotros llamamos, pues, como asesoramiento colectivo. Se trata básicamente de que la gente que está en un proceso de desahucio, pues, vuelque su experiencia a otros que están empezando en ese proceso, ¿no? Y es una experiencia, pues, que hace que el conocimiento, que muchas veces es muy confuso, sobre todo ahora que nos movemos mucho en juzgados, ¿no? Pues el conocimiento técnico es casi inalcanzable para la gente que es profana. Cuando te lo explica alguien que está realizando o ha realizado las mismas gestiones que te toca realizar a ti, de entrada tienes un conocimiento práctico mucho más útil, ¿no? y que completa, en cierto sentido, el conocimiento formal que te puede dar un técnico. Te dicen, hombre, tienes que ir a tal edificio.
subir a tal planta, llevar tales papeles, no te vayas de allí sin que te den no sé qué. Es decir, son una serie de indicaciones prácticas, ¿no?, que resultan de gran utilidad a la gente que está en este tipo de problemas. Y no solamente tiene esa dimensión práctica, esperantes. Es muy frecuente pues, ver a un padre de cabeza de familia, padre, muchas más veces madre, ¿no?, totalmente deshecha. Se te ponen a llorar mientras te cuentan su caso, unos sentimientos de culpabilidad que no acabamos de comprender tampoco, ¿no? Y lo primero que nos toca es pues, coger a esta gente, ¿no?, y convertirla en gente útil, ¿no?, para poder afrontar su propio caso. Realmente nos llegan a veces pues, como una nube, ¿no?, que no les deja una pesadumbre, que no les deja reaccionar, no saben hacia dónde tirar, no saben cómo afrontar su problema, ¿no? Y lo primero es reconstruir un poco, ¿no?, la situación personal con la que nos llegan, empoderar a la gente, ¿no?, y hacerlas útiles para poder solucionar pues, su propio problema. No es la única forma de participación. Desde luego, sin la gente en la calle, estos desahucios sería, pues, nada, la 10ª parte de lo que es. Tenemos ese asunto, ¿no?, de que hacemos uso de la desobediencia civil. Son una serie de posiciones que empoderan a la gente que se nos acerca. Y en muchos casos no solamente cambia su conciencia, sino también cambia su actitud. Cada vez que tenemos una de estas grandes movilizaciones, bien sea el caso de Urelia, lo de Viña, como resultado, lo que pasa es que aparecen activistas. En el caso de Urelia, pues de ser un núcleo de unos 7, 8, pasamos a superar de pronto los 40, ¿no?, cada vez que nos juntábamos a hacer una asamblea. Después no se quedó todo el mundo, ¿no?, porque la gente que llega a través de los casos llega pensando, bueno, pues que el trabajo, estos desahucios, el trabajo en general, está en la calle y está pues, con esa actitud. Y, claro, cuando descubren que esa es la situación extrema, esa es, digamos, la visibilización de nuestro fracaso. Cuando todas las cosas van bien, pues los desahucios o se paran o se solucionan de alguna forma antes de llegar a que sea realmente pues, visible en la calle, ¿no? Claro, en cuanto se dieron cuenta algunos, son muy echados para adelante, ¿no?, de que lo que tocaba era pues, trabajar mucho con la gente, analizar muchas cláusulas hipotecarias, todo ese trabajo, pues algunos dijeron, mira, nos vemos en el próximo desahucio, ¿no? Y la ventaja es que, oye, en el siguiente desahucio estaba. Es decir, esa gente, ¿no?, es activista solo pues que en una línea, ¿no?, que no abarca todo el trabajo que tiene que desarrollar estos desahucios. Evidentemente también tenemos formas de participación hacia el exterior, ¿no? Participamos en otros colectivos como pueden ser las marchas de la dignidad. Pensamos que es importantísimo porque ayuda a generar ambiente de cambio y hacer converger distintas luchas, ¿no?, en un solo momento y un solo sitio. Y pensamos que eso es interesantísimo. Y bueno, está también la participación hacia las instituciones. Es un problema y pienso que se ha hablado bastante en estos días, ¿no?, y es uno de los centros de eso que hoy vamos a tener aquí. El asunto es que para que lo nuestro funcione, pensamos que nuestra actitud de cara a las instituciones ha de ser una actitud reivindicativa, ¿no?, y con mucha transparencia. Es decir, tenemos que ser muy creíbles. Pensamos que la complicidad con las instituciones, pues, un poco mina nuestra credibilidad, ¿no?, a la hora de plantear pues, de una forma seria, ¿no?, las reivindicaciones. Y hay que darse cuenta de que el problema que tenemos que sacar adelante desde estos desahucios es un problema de urgencia.
y es un problema que requiere, ¿no?, de posiciones firmes, ¿no?, y de soluciones ya. Y, bueno, pues en ese sentido pensamos, ¿no?, que debemos de estar sobre todo enfrente de las instituciones. Bien, bueno, pues casi lo podemos dejar ahí, ¿no?, porque como tenemos mucho debate por delante, pues todo se puede volver a tratar. Muchas gracias. Pues nada, terminamos con Claudia de la Concejalía de Participación y nos va a contar un poquinho en que estades e como vedes a situación desde aí. Bueno, boa tarde e desculpade que chegara con un poquinho de retraso. E, bueno, en primeiro lugar, parabéns por organizar este tipo de seminarios, de encontros, que creo que son tremendamente necesarios, sobre todo para o tema que tratamos. Porque é necesario que compartamos pues eso, distintas visións e que compartamos tamén todas estas preguntas que é necesario que nos fagamos, moitas delas tamén creo que sin resposta, non? Pero que é necesario pues, compartilas, facelas e ademais de compartir pues, todas as experiencias de traballo, tanto na rúa como no meu caso, circunstancialmente neste momento na institución. E obviamente para min tamén é fermoso e curioso ao mesmo tempo estar aquí hoxe representando, digamos, ao Concello da Coruña, non? Porque ata fai relativamente pouco eu estaba aí, do outro lado, e tamén, bueno, dentro da miña, digamos, experiencia en distintos ámbitos, pois bueno, entendo moitas das cousas que acabo de escoitar aquí, non? Ben, a mí me gustaría, bueno, dende a organización, digamos, que nos trasladaches algunhas preguntas, non? Entón, bueno, vou a tratar de facer un poquinho así un fío. Pois, por un lado, do plantexamento que temos na Concellería e tamén do contexto, non, que nos atopamos. O contexto que nos atopamos, basicamente, a nada. É dicir, a nada como recursos humanos e económicos, non? E moitísima desorganización e moitísimo desorden dentro de, bueno, dunha administración pública, non? O cal, bueno, pues como cidadá e nese momento como responsable pública, pues tamén non deixa de sorprenderte, non? A topar determinadas cuestións. Entón, bueno, eu, a diferencia de outros compañeros e compañeiras, me atopei con tempo para reflexionar de alguma maneira a razón e o porqué ten sentido que haxa unha Concellería de Participación e Innovación Democrática nun concello como da Coruña, non? E porqué ten sentido que apostemos por políticas, digamos, de participación e por, digamos, incorporar a cidadanía na elaboración das políticas públicas, non? Entón, bueno, pues nos atopamos, digamos, con ese tempo para reflexionar sobre o sentido que tiña todo isto e sobre como artellar ese sentido, non? E como facelo posible, como baixalo ao real. Digo que me sinto afortunada porque realmente creo que é moi importante facerse determinadas preguntas, non? O que, o porqué e o para que de calquer cousa, non? E tratamos de manternos esas preguntas cada vez que activamos pois, calquera dos procesos que estamos activando dentro da Concellería. Entón, nese sentido, chegamos a unha conclusión e a unha estructura pois, relativamente, tratamos de que fora simple, non? Da Concellería, que no seu momento, no mes de setembro, pois, fixemos unha presentación pública, digamos, desa estructura e desas ideas e dese como íbamos a operar como Concellería, e chegamos á conclusión de que queríamos operar como unha Concellería canal, non? Como unha canle pola que tanto a cidadanía como a puidera atravesar e trasladarnos pois, todos os retos e todas as demandas e todas as necesidades e os desexos tamén, non? Para coa cidade, pero tamén para que as outras concellerías, non? Cando falamos de transversalidade, como materializamos, como facemos esa transversalidade real nun organismo, nunha administración que non entende o que eso significa. Non entende o que eso significa ata o punto de que non hai costume de nin traballar conxuntamente entre distintos departamentos, nin de que flúa información entre distintos departamentos, nin de que haxa ni moito menos grupos de traballo entre persoal de distintos departamentos. Non? Entón, como podemos facer posible traballar, normalizar o traballo
que entendemos que ten que ser necesario, non? E natural, de intercambio de información e de un traballo compartido entre distintos departamentos, non? Entón, unha concelleira canal na que, digamos, houbera tres canles, cidadanía, outras concellerías, pero tamén ese adentro, máis adentro, que son os traballadores e as traballadoras públicos. Porque non podemos esquecer que nos cando entramos aí, esta xente xa está, son traballadores, son funcionarios ou funcionarias, non? E cando nos vayamos, porque algún día nos iremos, esa xente seguirá aí. Entón, se realmente estamos falando de facer unha transformación das institucións, de transformar a maneira de facer política e políticas, e neste caso de incorporar determinadas dinámicas como son dinámicas, como se falaron aquí, dinámicas de traballo colaborativo, dinámicas nas que as políticas de participación se fagan realmente estructurais e fagan ese aporte para a transformación da institución, é fundamental contar co aporte de todos estes traballadores e traballadoras para que digamos, entendan e fagan sostible todo isto do que estamos falando. Todo isto, bueno, pois ese é o plantexamento e todo isto evidentemente que non é fácil, pero bueno, creo que nestes 11 meses estamos facendo algunhas cousas que son visibles, como pode ser a porta aberta, ese nome, digamos, que lle dimos aos procesos participativos que estamos activando na cidade, procesos participativos que se activan para tomar decisións relevantes, que teñen que ver coa cidade. Ata agora temos activados tres procesos participativos. Un primeiro proceso que tivo que ver coa organización da cidade en distritos, que, bueno, sabedes que un deber que tiña o Concello da Coruña sin cumplir, porque o Concello da Coruña, igual que moitos concellos do Estado, se rixe por unha lei que é a Lei de Grandes Cidades e que xa polo ano 2003 establece que os concellos teñen que ter órganos e ser órganos de participación e introducir a participación dentro das súas políticas. E neste concello, digamos que eso nunca acabou de arrancar. É certo que no 2004, o pouquiño de entrar en vigor esta lei, se aproba un regulamento de participación cidadá, que é o que está vixente a día de hoxe, pero realmente un regulamento que de alguma maneira se aproba para cumprir o papel, para cumprir a lei, pero que nunca se puxo en funcionamento. E estamos, dende que estamos no Concello, digamos, estamos poñendo en funcionamento ese regulamento, anda que temos a vocación de modificarlo e de actualizalo, porque obviamente responde ás lóxicas de fai máis de 10 anos. Entón, bueno, dentro dese marco desa lei, hai esta cuestión, esta obriga de ter a cidade organizada en distritos e que eses distritos pois faciliten, digamos, estas políticas de proximidade, e o primeiro proceso pois tivo a ver con iso e se plantexou dende unha reflexión colectiva sobre o territorio, porque estamos falando de organizar a cidade de outra maneira, e sobre todo estamos pensando en que ese modelo, de distritos que está implantado en moitísimas cidades, pois que modelo de distritos queremos na cidade da Coruña, porque obviamente non ten moito sentido, entendemos, copiar un modelo de outra cidade, senón reflexionar sobre realmente que modelo e que tipo de distritos queremos nesta cidade. Entón, é un proceso comezado, que agora mesmo rematamos o informe recentemente e o publicaremos próximamente na página web do Concello e faremos difusión e agora mesmo estamos nunha fase como máis interna de análise xurídico-administrativo deses resultados e un proceso aberto. Outro proceso participativo acabamos de presentar esta mañá e ten que ver cos orzamentos participativos, que era, digamos, outra ferramenta e outra ferramenta de directamente, pois neste caso, relacionada co económico, e cos orzamentos e coa relevancia que iso ten, que significa que a cidadanía poda decidir directamente e libremente en que quere invertir, pois neste caso 1 millón de euros do orzamento de 2017.
E outro proceso participativo que tamén está activo e que ese proceso plantexamos como un proceso estable e constante e que ten que ver coas políticas de mocidade, non? Porque se dá casualidade no Concello da Coruña que a Concellería de Participación e tamén Concellería de Mocidade. E o plantexamento que facemos na Concellería de Mocidade, digamos que é a mesma que estamos facendo na Concellería de Participación e é tratar de que esas políticas de mocidade sexan transversais, non? Sexan efectivamente transversais. E para iso, de alguma maneira, dentro de unha das cuestións, non, que plantexades nas preguntas eran os límites, non? Os límites da participación. E eu, persoalmente, cando comezamos a analizar o que se tiña feito antes, en cuestións de mocidade, pois te das conta de que realmente non había un plantexamento, non? Realmente unha política de mocidade clara, non? E te salta a alerta, ou polo menos a min me saltou, de non caer na tentación de deseñar, de falar en nome de falar en nome da mocidade, non? E de decir que é o que a xente moza quere, non? E entón, claro, como non facemos eso? Como non caemos neso? Como abrimos un espazo no que plantexamos a posibilidade de coproducir, non? E de codeseñar, neste caso, unhas políticas de mocidade directamente coa xente moza. E para iso, pois, dende fai 3 meses, máis ou menos, hai un espazo de participación aberto coa mocidade no EICS, que era un espazo pois, bastante infrautilizado, un espazo do Concello, e aí pois, se levan facendo 5 encontros, no que pois, plantexamos, digamos, esta hipótese de partida de é a mocidade, digamos, algo transversal, no sentido de que temos que pensar nela máis alá do ocio e do tempo libre, como normalmente se pensa nela, non? E, bueno, efectivamente, no primeiro encontro, pois, eso se mostrou, porque, efectivamente, pois, se evidenciou que hai preocupacións de temas de vivenda, de cuestións de emprego, moitísima preocupación en temas de mobilidade, moitísimas preocupacións sobre, por exemplo, a propia visibilidade, non? Da mocidade, de como se mostra e como está en moitísimos casos tamén estereotipada e estigmatizada, non? Como unha mocidade e como os mozos e as mozas queren visibilizarse de outra maneira, non? E tamén, pois, a proposta que recollo, non? Que comentabas antes dese espazo autoxestionado, pois tamén a xente moza, non? O reclamaba de alguna maneira como un desexo, non? Entón, bueno, pois esa é unha maneira, digamos, de traballar que estamos tendo. Obviamente, todo isto do que estou falando require tempo. Estamos falando tamén de algo que en concreto nesta cidade, dende a institución, non se tiña fomentado, de aí que non é a primeira vez que hai unha concellería de participación, pero sí que é a primeira vez que hai unha concellería únicamente de participación, non? Existirá na época do bipartito a Concellería de Igualdade e de Participación e neste momento pois, temos unha Concellería especificamente de Igualdade e Diversidade, unha Concellería de Participación e Innovación Democrática, ambas como concellerías transversais, non? Xunto coa Concellería de Medio Ambiente. Entón, bueno, todo isto obviamente require duns tempos, non? E no plantexamento que estamos facendo de traballo dentro da administración, plantexamos facer espazos de participación de calidade, non? E iso que significa? Significa que tratamos de atender e acompañar pois, todos os procesos que activamos de principio a fin. E iso quere dicir, pois, seguramente non activar tropecentos procesos ao mesmo tempo, non? Sino que ir activando pois, pouquiño a pouco, non? E ir reflexionando sobre realmente que espazos de participación se poden abrir, porque non se poden abrir todos os espazos de participación ao mesmo tempo. Dende o ámbito dende o lugar no que vos estou falando, non? Si queremos que realmente, bueno, pues esos espazos pues teñan eso, unha calidade, un acompañamento e outra cuestión que nos preocupa moitísimo e coa que temos o foco e a atención posta que é a cuestión da accesibilidade, non? E de realmente facer procesos
accesibles, e cando falo de accesibilidade falo de que todas as persoas que queiran participar, pois, efectivamente podan facelo, non? E non estou falando só da cuestión da brecha digital, da que se fala moitísimo, non? Porque non podemos esquecer que dende o plantexamento institucional das políticas de participación casi sempre, ou nos últimos anos, o plantexamento era eminentemente vinculado ao ámbito das novas tecnoloxías, non? E entón, como pensamos tamén e pensamos esa accesibilidade dende esas persoas ás que non chega a información, esas persoas que xa están excluídas, non? Ou que se atopan nunha situación de brecha social, económica, etc. Non? Ou a propia mocidade, como falábamos antes, que se atopa nunha situación de invisibilidade e de non saber que tipo de interlocución pode porque nunca ativo, non? Ou apenas ativo. Entón, nese sentido, pois, como se concreta iso? Dende o traballo que estamos facendo no Concello, pois se concreta en todos os espazos que activamos, por exemplo, que haxa un espazo sempre de conciliación, non? E que xa sempre monitoras que atendan pois, os pequenos e as pequenas para que tamén as familias pois, podan participar tanto nos procesos participativos ou como no espazo do Dillotí, que son estes encontros mensuais que facemos todo o goberno nos distintos barrios da cidade. Entón, sempre hai un espazo de conciliación que acompaña estes procesos participativos. E tamén, por exemplo, pois hai persoas que fan que acompañan, digamos, a persoas sordas e fan pois traducción en linguaxe de signos, non? Entón, bueno, pensamos na accesibilidade neste sentido e tamén a temos moi presente en todo o que ten que ver coa comunicación no que estamos facendo, tanto nas palabras que utilizamos para comunicar, porque hai cousas, non? Como pode ser o proceso dos distritos ou como pode ser neste caso o proceso dos orzamentos participativos, que somos conscientes de que son procesos moi complexos, ademais de que nunca aconteceron, non? Nesta cidade. Entón, obviamente, a xente eu mesma, non? Bueno, pois, como? Unha vez que cando estás metida nunha cousa o entendes, non? Pero te decatas de que é necesario comunicalo dun xeito simple, non? Porque o importante é que a xente, bueno, pois, teña esa posibilidade de participar e, obviamente, elixa se quere facelo ou non o quere facer, pero, obviamente, bueno, nós temos a responsabilidade de xerar ese espazo, porque é un dereito, non? Un dereito que temos de participar do que ten que ver co público. Entón, nos preocupamos moito de coidar as palabras que utilizamos, como comunicamos, que tipo de materiais. Pensamos noutros dispositivos de comunicación máis alá dos dispositivos convencionais, de medios de comunicación, de redes sociais, pois, co tema dos distritos se xeraron unhas portas que se colocaron en distintos espazos da cidade e sempre, en todos os procesos que estamos activando, contamos cunha persoa, cunha mediadora, ou podemos chamarlle, para evitar confusións, unha persoa que fai unha informadora a pé de rúa, digamos, que informa ás persoas, non, nos distintos barrios ou neses espazos onde, como decíamos antes, non chegan os medios, os xornais, ou non chega ou a xente non escoita a radio, polo que sexa, non? Ou facer esa comunicación tamén especificamente, pois, por exemplo, con centros escolares, non? E facemos isto por unha cuestión de accesibilidade, pero tamén polo desexo de que a participación, os espazos de participación que activemos sexan representativos desa pluralidade e desa diversidade que hai neste caso pois nunha cidade como a Coruña, non? Entón, bueno, dende o traballo que estamos facendo, todo, digamos, o tratamos de pasar por estas cuestións que vos comentaba antes, non? E os comos, pois o como facemos as cousas, pois para nós é moi importante, non? Trato de rematar, porque, bueno, quería, obviamente, meterme un pouco no lugar de conflicto, porque creo que a participación tamén, o sea, a participación é na súa natureza iso, non? O sea, é un espazo de conflicto. E dende a institución todavía máis. E dende a institución creo que temos que non ocultalo, sino evidencialo. Evidenciar que
non se trata de chegar a consensos ou de que todo o mundo este contento co que estamos facendo, sino todo o contrario, de que, de alguna maneira, podamos contribuir a que haxa un pensamento crítico sobre, pois neste caso, a cidade que vivimos, neste caso, as políticas, non? Que se están tratando de desenvolver dende o Concello, e obviamente aí a relación, pois neste caso cos movementos sociais ou co tecido asociativo da cidade, ha de ser unha relación aberta, non? De escoita, por suposto, pero obviamente é unha relación de natureza conflictiva e de natureza tamén de disenso, non? Porque haberá cousas que nos debedes exixir constantemente, non? E obviamente este debate que está enriba da mesa de que aconteceu dende o momento no que algunhas persoas pois que militábamos nos movimentos sociais ou estábamos en distintos colectivos, de repente damos o salto á institución. Obviamente acontece un baleiro, non? Un determinado baleiro, porque hai persoas que se colocan noutro lugar, pero entendo que eses ambos lugares teñen que dialogar, pero non teñen necesariamente nin moverse todo o mundo para un lugar, nin moito menos, non? Senón, como manter ese diálogo constante, que haberá momentos nos que sexa máis fluido e momentos nos que sexa máis tenso e nos que nos teredes que dar os toques de atención de aquí estades facendo algo que non queremos que se faga, non? E dende a administración pois temos a responsabilidade de trasladar pois toda a información que se nos sexa demandada e tamén, como vos decía antes, explicar como funciona a administración por dentro e tamén explicar, e falábamos outro día en Barcelona no seminario que sea un seminario similar a este, non? No que había tamén pois, compañeros e compañeras de outros concellos, reflexionábamos sobre que tamén a nosa responsabilidade é explicar o que non se pode, o que non se pode facer dende o lugar que nos estamos ocupando neste momento, porque hai cousas que non se poden facer. Porque o noso marco é un marco institucional, en proceso de transformación e que trataremos de abrilo o máximo posible e de que moitísimas cousas que desexamos e que desexades se podan facer. Pero é certo que hai cousas que a día de hoxe non se poden dende este lugar, non dende outros lugares, non? Entón, como recoñecemos ese tipo de cousas que están aí? E o deixo para seguir conversando despois. Bueno, pois moitas gracias a todos e a todas. Bueno, moi ben cos tempos, imos aí asustados que empezamos un poquinho máis tarde. Nada, imos abrir unha ronda, foron moi diversas intervencións, bueno, puntos de partida, necesidades, posicións, experiencias, entón, isto é voso para calqueira pregunta ou cousa que querades plantexar. Bueno, o resultado de casi todas as posicións había un desexo, me parece, que compartido, seguramente por moita outra xente, como pode ser a terceira idade, etc., da creación de proxectos autoxestionados que os grupos organicen dende o principio ao final. Creo que é unha demanda generalizada, cada vez vai máis en aumento, porque as políticas e as maneiras de organizar non nos gustan, non nos representan e convértenos en usuarios pasivos. Me parece que iso é algo que está no ambiente e que iso é algo que solamente pode facerse se desde o público se pon a vontade de facelo. Logo, con respecto ao tema que plantexaba aí o compañeiro desto desahucios, é verdad que é un debate profundo e intenso sobre onde ten que empezar, o sea, onde ten que estar o activismo social e cidadán e onde están as administracións, como é o trasvase de unhas a outras, etc. Pero tamén hai outra cousa importante que é que o público é noso. Os cartos son nosos.
Por tanto, todo o que se faga público debería pasar por nós. Porque nós temos a obriga e a responsabilidade de exixir, reivindicar, protestar e tamén de participar. Con respecto aos temas que falaba Claudia, non, sobre participación, a min só unha cousa que me preocupa, que é os programas, para min, de participación e innovación democrática, ás veces parecenme moi fora da realidade nosa, porque nós xa participamos. Quer dicir, non nos teñen que chamar para participar, nós levamos participando moitos anos. Entón, quizáis o que falta é un espazo onde realmente podamos dar ideas, aportar cousas, poñer cousas en común. É dicir, eu non quero ser chamada, perdón, pero sentirme moi mal cando se me chamou para os distritos, porque eu teño moitas cousas que aportar. É dicir, non son unha persoa que por primeira vez escoita falar de participación, nin de distritos, nin de comunidades, nin non sei que, levo 40 anos no activismo. Entón, como levo 40 anos, teño a exixencia e a necesidade de servir para algo. E para algo que tamén non público, porque é noso. E perdoade, pero é que me sentín, síntome moi cabreada en algúns momentos, vale? E, bueno, e porque ademais eu estou activa. É dicir, e logo, bueno, reivindicar e apoiar a Prometea, porque me parece un proxecto maravilloso e oxalá exista nesta cidade realmente unha liña e unha maneira de ver a saúde mental desde outra perspectiva. Non sei se alguén quere contestar. Vale, pero alguna de vos quere dar algún feedback ao que comentou Carmen, non? Bueno, podo falar do tema dos... Sí. Respecto aos espazos autoxestionados, evidentemente é unha demanda nesta cidade histórica, non? En moitos casos, e ben o sabemos pola experiencia do proxecto Cárcere, non? E realmente unha necesidade de que haxa espazos propios, non? Por parte da cidadanía. Contarvos o que, bueno, algúns xa sabedes, porque vos reunichedes na Concellería e vos lo explicamos, en que situación nos atopamos esa cuestión dos espazos neste Concello. O sea, nos atopamos de que non existía un inventario de espazos, nin existían uns criterios obxectivos baixo os cales ceder os espazos. E iso é un problema, porque se queremos pensar noutros modelos, digamos, de xestión que queremos, e hai unha vontade neste momento política por parte do Concello da Coruña de establecer outros marcos de xestión, neste caso, dos espazos municipais e incluso de poder pensar noutro modelo de xestión de algúns equipamentos municipais, pero claro, necesitamos entender o que hai. E nese traballo nos puxemos a facelo dende o momento dende o verán pasado, vamos, un traballo bastante detectivesco de entender e buscar os papéis que digan o que é municipal e o que non é municipal e entender en que situación estaban cada un deses espazos, en que situación estaban a nivel de cesión, porque non todos os espazos estaban ni están nunha mesma situación, hai espazos cedidos dende fai moitísimos anos a unha mesma entidade, nunhas condicións, espazos cedidos dende fai outros X anos a outra entidade noutras condicións, entidades que levan anos reclamando espazos e pedindo espazos e que nunca foron recibidas. Entón, bueno, un batiburrillo de situacións bastante complicado de entender baixo que lóxicas estaba pensado. A conclusión é que non había ningunha lóxica máis que a lóxica puramente subxectiva. Entón, bueno, nese proceso estamos e estamos agora mesmo coa intención de sacar a concurso uns 4 espazos que están ben e listos para ser ocupados e utilizados por entidades, porque o Concello realmente ten moitos espazos, pero en unha situación
lamentable a nivel estructural, non? E necesitan ser arranxados. Entón, por un lado, poder sacar e poder darlle uso a espazos que están en bo estado e, por outro lado, planificar o arranxo de espazos que son municipais e que son susceptibles de poder ser utilizados, pero que non están agora mesmo, pois nunca houve un mantemento tampouco planificado e entón pois estamos tratando de facelo, non? De facer un mantemento e de establecer, digamos, que prioridades de arranxos podemos asumir, pois, por exemplo, neste ano, non? E por outro lado, comezar a abrir esas novas maneiras de uso dos espazos, non? Por exemplo, propoñendo que haxa espazos municipais que sexan compartidos por máis dunha entidade. Algo completamente normal e natural en moitísimas cidades, pero que nesta cidade, por algunha misteriosa razón, nunca se potenciou. E, obviamente, non hai espazos para cubrir as necesidades de todas as entidades que piden espazos, non? Entón, pois, comezar a potenciar ese tipo de dinámicas e tamén comezar a falar deso que comentaba Carmen, non? De esos outros modelos posibles, non? Que podemos chamarlle xestión cívica, podemos chamarlle xestión comunitaria, pero temos que comezar a pensar nese marco, non? Nese marco, tanto a nivel normativo, no noso caso, e tamén pois nese marco de como vos tamén estades demandando o uso deses espazos, non? Ou tamén como se materializaría unha autoxestión dun espazo municipal, non? Que a min personalmente, dende o lugar que estou agora, me custa utilizar esa palabra. A min personalmente me custa utilizar esa palabra dende a institución que estou falando neste momento, non? Tendo estado en espazos autoxestionados, non? Pero sí que me podo imaginar que é posible unha xestión cívica, e cando falo de xestión cívica me refiro pois, a modelos, por exemplo, que existen en Barcelona, no que hai entidades que xestionan directamente centros cívicos ou espazos municipais, non? Ou unha xestión comunitaria, como pode ser un modelo do que acaban de abrir en Zaragoza, como Larinera, no que hai técnicos municipais, hai un grupo motor sobre ese espacio, hai asociacións de veciños, e se establece unha xestión comunitaria sobre ese espazo. E perdoade a extensión da resposta. Sí. Bueno, conectando un pouco e tirando tamén un fío de soporte a Claudia, porque tamén me parece que estas conversas, cando hai unha concelleira de participación, se trata sobre participación, te van a apuntar todos os cañóns a ti. Creo que é interesante recoller reflexións que aconteceron antes. Cando ti falas de autoxestión, que é unha palabra que te costa comprender dende estando na institución, eu podo comprender, lóxicamente, porque esa reclama de autoxestión, de como o Concello me vai axudar a mí a autoxestionarme, que a autoxestión, por definición, xurde dende o auto, non? Dende o eu ou o nós, que se comeza a xestionar sen estar agardando a subvención, sen estar agardando a facilitación. Sí que é certo que agora temos a posibilidade, isto é todo un pouco unha reflexión, non? Temos a posibilidade de ter parceiros nas institucións que poden estar abrindo recursos, canles, validación, como colocaba Silvia, e soporte para tratarnos de igual a igual a ciudadanía e a institución e comezar a andar ese camiño, porque un camiño que podemos empezar a dar pasos nese sentido. Ata agora está a institución e debaixo o tecido productivo para o beneficio da institución, non? Básicamente. Se mudamos ese modelo, temos parceiros dentro, podemos comezar a pensar en como camiñar xuntos sen que ninguén este arriba nin abaixo. A autoxestión ten que estar acontecendo antes, durante e despois. É un camiño que nunca deberíamos abandonar. Os parceiros que temos aquí na mesa sentados explicando os seus proxectos estades traballando xa dende a autoxestión. A Stop Desahucios, a Domou, a xente de Prometea, o proxecto Carce de Casa Colorida son exemplos de autoxestión. Como eles se poden relacionar con as institucións, evidentemente, cada un ten unhas demandas. Ese camino creo que non é para abandonar nunca. Si ven, si o Concello, que tamén ven de algún xeito acompañando, coñecendo e podendo xuntarse nestas mesas con estes outros compañeros e compañeiras, pode estar recollendo, pode estar comprendendo esa necesidade de ahora sí que estamos aquí, podemos abrir caminos para empoderar isto e facelos resistentes no tempo, por se un día non estades, que isto non veña para atrás outra vez, non? Creo que a cosa anda por aí un pouco. Quería aproveitar tamén que teño o micro
vou aproveitar para saludar, non, que va, para facer unha pregunta. De que xeito creedes, como se pensa aquí, non tanto só Claudia, senón como podemos pensarnos a participación nunha cidade cando non se están aproveitando ben todos os recursos naturais que ten unha cidade para ser realmente participativa. Me refiro a espacios físicos, espacios públicos. Cando se fan xestións administrativas, moitas veces os barrios deberían ser os epicentros distribuídos de participación nunha cidade, non? O que aconteceu en cidades en Cuba, cando tiveron a crise do petróleo, que tiveron que redistribuir por necesidade de desplazamento físico, porque non había petróleo, as xestións burocráticas. É unha aprendizaxe que pode ter Occidente nese sentido, e outros casos que se deron, para decir, bueno, a participación, se non pode ser a través das tecnoloxías en moitos casos, que tamén é algo a estudiar, as cidades deben estar preparadas, non? Hai que redistribuir o poder e os recursos en moitos casos a través dos barrios, dos distritos, xa dende o pensamento da participación un pouco, non? Os fórums, os ágoras, todos estes espacios que están aí, me parece que é unha cousa, non sei nese sentido que penso moito. Hablando precisamente de estos espacios de participación, te voy a leer un mail que hicimos la semana pasada porque nos coincidió desarrollar, pudimos elaborar un grupo de activistas. Y te voy a leer el mail, te voy a leer la contestación de la responsable del Ágora. Buenos días, somos un pequeño grupo feminista que precisa de un local para reunirse el miércoles 11 de mayo sobre las 5 de la tarde hasta las 6:30. Muchas gracias, estamos a la espera de vuestra respuesta de la responsable del Ágora. Hola, nos resulta imposible poder atender tu solicitud de espacio para una reunión. Yo te aconsejo que te dirijas a la concejala de Participación Ciudadana y les pongas las necesidades que tenéis para que allí puedan evaluar cómo poder darle respuesta. El teléfono está, la secretaria se llama. A mí no me parece pertinente esto para poder participar, además en un macro pedazo local que tenemos allí, súper chulo, con wifi, donde las feministas podemos estar tranquilas, a nuestro rollo y tal, y nos vimos el local. Yo pasé de llamar a tu secretaria para pedir un local de 1 hora y media, no me parece estos trámites de burocracia de gestión. Y después quería ser también un poco impertinente con el resto de los invitados y preguntaros cómo es vuestra relación con la Concejalía de Participación. Si habéis tenido alguna relación y con la administración en general Gracias. Bueno, ¿o recogemos alguna pregunta más? Unha pregunta para Elena. En canto a diagnose sobre para cando falabas da parte histórica, non? Eu botei en falta todo o movimento autoxestionado español, do anarquismo, dos movimentos hippies, das universidades libres, comunidades de base, etc. É dicir, que igual creemos que nos estamos inventando algo. É dicir, que fai máis de 50 anos que se fai autoxestión neste país. Moitísimo máis. É dicir, que é innovación democrática tamén. É dicir, que este país non acaba de nacer. Digo porque a nivel histórico ás veces esquecémonos das fontes. Había unhas universidades libres, superpotentes, e universidades populares, onde se traían profesores de todo o mundo, se lles pagaba o billete en colectividade e se lles mandaba outra vez. E donde ti elixías as túas asignaturas e te autoinformabas. Digo por cuestións de ignorancia que a veces temos. Recogemos as preguntas. A pregunta do igual, tamén a que fixo Óscar, preguntaba todas, non? Que como podíamos pois facer antes, durante e despois, e como desde os barrios podemos aproveitar todos os recursos que temos, descentralizar e bueno, despegar tamén os procesos de participación. Entendín aí, non? Como desde os barrios e cos recursos que hai, a veces infrautilizados, como se podería... E a, bueno, comentario de
de Carmen e a pregunta que Pablo lanzaba a todas, ¿no? Bueno, directamente o comentario para Claudia por tema do Ágora e o comentario. Venga, eu respondo do mail. Totalmente de acordo. O que acontece no Ágora neste momento é moi representativo do desorden. A mí me gustaría preguntarvos que acontecía antes de que nos entráramos no Concello. Me imagino que o mesmo. Claro, sí. Directamente mandaban o formulario de tasas. Claro, porque o Ágora, e isto é algo que vos non deberíades, eu vou a contar e deberíades, porque deberíades sabelo, pero en realidade a administración non debería ter que explicalo, non? O Ágora depende, o Ágora e o Fórum, non, dependen do INCE, que é un organismo autónomo e que ten outro funcionamento, non? Porque ten uns estatutos propios, así como ten unhas ordenancias fiscais propias, por eso, pois, ten tasas de uso. E neses estatutos do INCE se di que se poden permitir e ceder as instalacións para facer actividades de tipo cultural. Podemos abrir o debate do cultural, do que é cultural ou non, ou do que a institución pública debería considerar como cultural, non? E abrir un pouquiño, pero bueno, vamos a deixar ese debate para outro momento. E que acontece? Que nos atopamos, bueno, no Ágora se atopan con moitísimas situacións deste tipo. Entón, durante un tempo, o comezo, pois comezamos a resolvelas a través da Concellería de Participación, un poquinho como caixón desastre. Porque a Concellería de Participación, en colaboración coa entidade que o pida, favorece que esa actividade se leve a cabo. Pero eso cruza cos estatutos dese INCE, non? Entón, durante unhas semanas, digamos, eso foi posible, non? Facer esa, non sei se decir a legalidade, pero, bueno, de repente propoñer operar de outra maneira. E, sin embargo, chegou un momento no que nos volvemos a referir a lei, digamos, non? A eses estatutos. Co cal, ata que non se modifiquen eses estatutos, digamos que eu podo seguir intentando, e eu sigo intentando, que se poda acceder a eses espazos en colaboración con, pero en colaboración con significa que a actividade que decir aí, nin ten que estar ningún persoal municipal nesa actividade. E, sin embargo, se me pide que así sexa, non? Entón, bueno, nese proceso de ordear todo ese caos, non? E de facilitar, porque, obviamente, eso que acontece no agora non pode acontecer. E, sin embargo, acontece. E aí nos chocamos, bueno, pois con algunhas resistencias e coa lentitude da burocracia. Entón, bueno, estou completamente ao tanto, estamos completamente ao tanto desa situación anómala, non? E de que eso non debería ser así. E, bueno, e diré... E que sí, no, e diré que estamos trabajando en ello, porque así é. E agardo, de verdade agardo que en un futuro próximo non só no Ágora, que ten esa particularidade, pero que importa de quen dependa, non? É efectivamente unha das grandes instalacións que hai nesta cidade, non? E con enormes potencialidades. Pero tanto Ágora como Fórum, como os centros cívicos, se poden utilizar con total normalidade, igual que o espazo público. Porque no espazo público, calquera persoa que tivera a experiencia de pedir o espazo público para facer calquer cousa, se atopa con problemas similares. Non? E unhas veces te responden unha cousa e outras veces te responden outra. Entón non hai un procedimento, non? Entón, cando falo dese traballo invisible, falo destas cousas, de que estamos internamente facendo todo ese traballo de procedimentar o que non estaba procedimentado. É unha pregunta, pero o INCE de quen depende? De cultura. De cultura, pero de cultura de concello, é municipal. Ben, entón, falando e facendo gala da transversalidade que se pretende facer neste novo concello, digo eu, o tempo, que tampouco ten que ser moito, os regulamentos tamén cambian, se poden modificarse, poden adaptarse. E hai cousas que son, me refiro que hai cousas que mellor é o que ti dirías antes, non temos ferramentas, non temos orzamentos, non temos... Pero hai cousas que son moito máis sinxelas de unha vez coñecido, ademais, como estás dicindo, que se coñece esa situación,
que cambiar un regulamento que ao mellor estou falando sen saber, pero como depende do Concello, pois si é unha oportunidade para poder modificarlo, e tamén o tema que falaba desde entidades que soliciten locais, que tampouco teñen por que ser nin asociacións nin entidades, poden ser persoas e grupos que non pertenezcan a asociacións e que podan necesitar, pois eso, para unha reunión, un día, que da igual que sexa xente de un bar, un colectivo, dame igual. Era iso. Sí. A vontade do Concello, e será, xa non falando desta concellería. Sí, sí. Cando vos decía o tema dos estatutos, bueno, o procedimento de modificación dos estatutos é similar ao procedimento de modificación dun regulamento, é dicir, ten os seus trámites, non? E no caso do INCE é importante decir, non? Que ten, efectivamente depende do Concello, pero un organismo autónomo e ten un Consello Reitor que o regula, non? Polo cal teñen que pasar as cousas. Naturalmente depende da Concellería de Cultura, non? Pero evidentemente depende do Concello en xeral. Pero ten o seu propio persoal, ten o seu propio orzamento, ten a súa propia dinámica de funcionamento. E respecto ao que decías agora, sobre as persoas non individuais ou os colectivos informais, obviamente, acontece unha cousa dentro da institución, a resistencia ao cambio, a resistencia ás cousas que nunca se fixeron e esa sensación de que o que nunca se fixo non se pode facer. Cando nunca se relacionou unha administración a nivel de ceder un espazo cun colectivo informal, por exemplo, custa entender como, a quen recoñezo, non quen se fai responsable, toda esta cuestión das responsabilidades, non? Por exemplo, temos a intención de, en canto podamos, abrir un rexistro de colectivos informais, non? É dicir, colectivos informais que hai moitísimos nesta cidade, bueno, podan simplemente decir, existimos, non? Sin necesidade de que se registren no REMAC, pero que digan, existimos. Entón, que non haxa ninguna dúbida unha vez que queran referirse, non? Ou pedir algún tipo de espazos. Entón, de novo, é como ese diálogo, non? E ese equilibrio entre as cousas que desexamos facer e as cousas que a día de hoxe, con todos os límites que decía antes, e que os digo non por excusar, pero é importante, creo que tamén se saiba, non? Obviamente, todas estas modificacións pois necesitan recursos humanos, sobre todo que o leven a cabo, non? Entón, no noso caso, como os explicaba antes, parte da estrategia é contar non só co persoal que temos, que eu cando entrei era unha persoa, non? E a día de hoxe pois son 3, senón contar en xeral, con todo o persoal, non? E tratar de que esas lóxicas, esa transversalidade, atraviese e se integre. Pero nun lugar onde eso nunca aconteceu, bueno, pois estamos avanzando un montón, non? E se están facendo un montón de cousas. Obviamente non ao ritmo do que vos gustaría. Eso é evidente. E tedes que ler nosos emails e decírnoslo e se agradece. O sea, en absoluto tedes que excusarvos ou sentir pudor en decilo. O sea, eu, de verdade, creo que tamén estamos para iso. Quería facer un... A ver, nosotros tenemos como espacio natural la calle. Vamos, lo que nos echa de hacer las reuniones en la calle, en el Parque de Santa Margarita, es el mal tiempo, es el invierno, ¿no? Y encontramos, bueno, pues centros independientes que nada tienen que ver con el municipalismo, ¿no? Que además están creciendo, es decir, está esa otra dimensión. A Própolis y al Gómez Galloso, a día de hoy hay que añadir el Ateneo Libertario, José Tarrió y la Comuna, ¿no? Y esas son iniciativas que surgen directamente desde la ciudadanía, autoorganizadas, ¿no? Y que son espacios abiertos que, oye, pues a estos desahucios le han venido muy bien, por eso, porque llueve. Pero, sinceramente, pensamos también que parte, ¿no?, de la misión del activismo es fomentar el activismo, es hacer que el activismo sea visible, ¿no? Una de las cosas que marcaron diferencias un poco a raíz del 15M fue el uso de la calle, el uso de la plaza, ¿no?, como espacio de debate y espacio de acción política, a fin de cuentas, ¿no? Claro, somos herederos del 15M, ¿no? No tenemos complejos y no tenemos ningún problema, pues, a la hora de juntarnos en el Parque de Santa Margarita en torno a una mesa. Se hace un poco extraño, ¿no? Pues sí, al afectado que llega por primera vez, ¿no? Y
Hombre, pues en lugar de en un despacho hay gente que llega a estos desahucios con ideas un poco extrañas, ¿no? De que se va a encontrar con un despacho, un abogado, no sé qué. Claro, lo que se encuentra, ¿no? Pues es gente allí intentando sacar adelante su problema desde la mismísima calle. Vamos, y en el fondo, poco más hace falta, ¿eh? Poco más hace falta. Claro, en relación con lo que está diciendo, la reapropiación puede ser de lo público, en las calles, estando en las calles, pero es que también hay edificios locales, no sé, como Carlos, que también tenemos que considerarlos públicos y apropiarnos de ellos. Me refiero que yo creo que la labor de la calle es muy importante, ha retrocedido muchísimo, porque ha retrocedido mucho. Yo tengo ahí un 50-50 entre la ley Mordaza y el salto de la gente que estaba en los colectivos a las instituciones. Yo le pongo ahí un 50-50. De responsabilidad en ese punto. La lucha ha cambiado también un poco de escenario. Ha dejado de estar la lucha en la calle, ¿no? A, oye, abrirse posibilidades políticas. Sí, pero bueno. Sí, ya, no, pero yo creo que en el imaginario de la gente hay un poco también eso, de que ahora... Es un tejido que se está desarmando. Sí, claro. Y que puede tener unas consecuencias bastante graves. Pero me refiero a eso, cuando lo de la calle sí, y estoy totalmente de acuerdo contigo, y reuniones que hemos tenido en grupos de feminismo, allí sentadas en la aldea, yo qué sé, sí, pero que también me refiero al sentimiento también de apropiarnos de los locales que manejan instituciones, en este caso el Concello, como nuestros, como, ¿sabes? Que son nuestros. Que después de todo, no hacerlo como que es institucional y parece como que mejor no vamos por ahí. Yo, antiinstitucional en otras cosas, pero en eso de los locales, fíjate que creo que es bueno que nos reapropiemos de ellos. Hombre, lo ideal sería poder usarlos sin ni siquiera tener que pedir permiso, ¿no? Llegar allí. Aparato non me gusta nada. Bueno, eu creo que hai uns espacios públicos maravillosos en todos os barrios que se chaman colexios e institutos públicos que, supostamente, pechan a 6 da tarde e estar abertos hasta 7 ou hasta 8. Parece ser que o problema é que non hai personal para mantelos abertos. Entón, a mí, o que me estaba dicendo, o tema institucional, que é como unha especie de corset institucional que impide facerlo todo. Que hai como unha barreira entre os ciudadanos e o institucional. Entón, nos atopamos que non se pode contratar a xente para abrir os colexios. Non se pode, hai que pedir como pasar unha serie de barreiras para pedir un espacio no agua. É dicir, e tamén teño a sensación como de que este é unha crítica ás institucións, los administradores del Concello, y como que no somos suficientemente valientes como para arranchar esos corsés, ¿no? Como parece que están como pedido permiso, oye, que estamos aquí, pero bueno, tímidamente llegamos, no vayamos a donde estamos. Es un poco una sensación que igual no es real, pero a mí me parece así, desde fuera, claro, por eso todo eso se... Os intersticios, ¿no? Lo llaman como las barreras que les gustan. Pero así, a mí, como ciudadana, me parece, joder, pues si llegamos aquí para arrachar, para la nueva política, para arrachar con todo lo anterior, pues entonces un poco más de energía, por favor. Eso que me parece a mí, que hay una falta de energía. Después también me parece un grave problema lo que decías tú un pouco de que eu creo que as institucións ou un constitucional clásico pois non sei como funcionaba. Supoño que por grupos de poder e por outro tipo de mecanismos, pero isto que quere romper, rachar este municipalismo novo, teria que ter un apoio social forte, un apoio popular e ciudadano. Eu creo sinceramente, que hai unha desmovilización total, non só da xente que está aquí, dos grupos estos, movimentos sociales todos que creen na autogestión, porque son movimentos tamén que a veces, porque, por exemplo, nuestro desafío
ter demasiada relación con o poder, porque o poder desgasta, porque o poder, pues, luego pasa factura, ¿no? Entonces, no sé cómo se puede articular ese movimiento popular, cuando los movimientos sociales también tenemos, o sea, que participamos en ellos, entonces esos prejuicios o ese miedo a ser cooptados o a, no sé si me estoy explicando, pero sí que hay ahí algo que está por resolver, me parece a mí. Eso es un poco. Eu quería responder, bueno, primeiro un pouco responder a intervención de Claudia, porque reforza un pouco algo que colocaba no texto. De algún xeito me provoca tristeza que non sorpresa que dentro da institución que probablemente podería entender mellor os nosos procesos, estes procesos autónomos, xa non autoxestionados, autogobernados, autónomos, non de algún xeito, que demostran constantemente a viabilidade do que fan, a responsabilidade, grande responsabilidade co que fan, non? Pois que non sexan entendidos dende, digamos, a vanguardia da institucionalidade que pode estar representando Claudia aquí, e que se caia outra vez no paternalismo, na necesidade de observar, a capacidade de, non sei, as calidades da autoxestión ou dos procesos ou referentes en Zaragoza, Barcelona ou non sei onde. Non me deixa de xerar tristeza profunda, e sobre todo tamén porque este movimento que entra na institución coruñesa, eu non son de Coruña, pero acompaño bastante este territorio. E estas persoas que están en este proceso me consta que estiveron a pé de rúa, polo menos para coñecer esas realidades, non? E sentir eso nun momento dado. Cando se coloca dende aquí, unha vez dentro da institución, claro, eu teño as miñas dúbidas de si estar moi ou nomear claramente a autoxestión xa dende dentro me xeran as dúbidas. Bueno, pois eso reforza un pouco o que colocaba no inicio no texto, que vamos en direccións moi diferentes, e reforza tamén ese comentario que acaba de expoñer a compañeira na sala, non? O medo da cooptación, é que a cooptación existe. O sea, isto unha vez que estás nunha estructura, e o teu día a día, a narrativa que te envolve 24 horas, é unha, e non é a que ti originariamente defendes e compartes, pois ao final te perdes moito. E é normal, é absolutamente normal. E despois tamén claro, me sorprende tamén querer un pouco establecer ou ter o plano claro, o estudio da cidade clara, con tanta previsión, os marcos directores, os plans directores, dos mapeamentos, o que hai, non sei que, para dar xa, para abrir a porta aos procesos reais existentes. Por qué? Porque van a estar 4 anos, non sabemos se van a estar 4 máis. Se un plan director se tarda en redactar 3 anos, teñen 1 ano para acceder aos espacios e a comezar a facer, non? Entón, todo este rollo así de plegarse moito a institucionalidade é moi pesado. O sea, dende non é moi pesado e reforza moito o que eu acabo de decir. E para contestar un pouco a compañeira, xa de procesos e de espacios, lóxicamente, eu non vim a facer un relatorio histórico da autoxestión, porque a autoxestión hai dende as cavernas hasta hoxe, e hai para o ben e para o mal, porque hai autoxestión para mandar mal, autoxestión na iglesia, hai para o ben e para o mal. Autoxestión per se non é nin boa nin mala, se non vai ligada a éticas ou demás. E eu me inscribí nun proceso vivo de autoxestión, no que a Casa Colorida, a máis bella, nese proceso son eu, que teño 41 anos. O proceso vivo que poden rescatar as miñas compañeiras de autoxestión e máis, o que relatei aquí, e para nada veño, como dixen, a decir como se fan as cousas, moito menos. Moitas veces tamén a hora que despois falo.
Sí, por unha parte, o que falábamos que empezou Óscar falando diso, de empregar o espazo público. Nos, como estos desafizamentos, Proxecto Cárcere, se pode estar na rúa moito mellor. Pero, como decíamos, aquí na Coruña, estar na rúa poucos meses o ano. Entón, sí que temos esa dúbida de se reclamar os centros cívicos, por exemplo, que dicíamos, e porque tamén está claro que se non os pedimos non se vai facilitar o seu uso, ou, por outra parte, apoiar eses outros espazos que están saindo que igual nos parecen máis interesantes. Agora mesmo o que estamos facendo é empregar ou ben eses espazos ou espazos amigos, por así chamalos, non? En gran parte porque a burocracia para ter acceso a eses outros municipais é incrible. E moitas veces, como dicíades, se non é asociación, se non tedes un CIF, directamente non podedes, o cal non é lóxico. Eso por unha parte. E despois, o que falaba a compañeira de arriba, Silvia, penso que en Proxecto Cárcere hai certo medo ou certas reticencias a ese paternalismo que igual estamos vendo en como se están levando un pouco as cousas desde o Concello. E que sí que vemos moi positivo intentar facelo de forma máis natural e sen tanto medo a errar, que ao fin e ao cabo é necesario, e se pode aprender moito máis dun proceso no que fallas e o refás e volves facelo e que esta vez te saia ben. Ou isto xa igual máis a nivel persoal, eu tamén noto un pouco de falta de enerxía ou de... Está claro que as normas como están feitas non están feitas para nós. Entón, intentar ou preocuparse tanto de cumplir ao 100% todo, eu boto en falta un pouco máis xogar nesa alegalidade, como mínimo, para darlle un pouco de pulo ás cousas e non, pois o que me estamos dicindo aquí, un pouco que parece que falta ese ánimo. Pois, a ver, porque é unha resposta que a ver se non é moi longa, porque, bueno, eu son Paula, que son de Radio Prometea tamén, de feito iba a estar sentada aí, pero hoxe non me atopo moi ben, entón, xa aquí ao meu compañeiro se podía sentarse él. En relación á relación de Prometea co Concello, unha pregunta moi interesante. É moi curioso porque Prometea como grupo, primeiro, como grupo de persoas psiquiatrizadas, que xa é un grupo que estamos xa, como grupo social, estamos na marxe da marxe, porque a nivel laboral, a nivel de marxinación, a nivel de prexuicios que sufrimos polo resto da sociedade, criminalización, todavía se sinala cando unha persoa cunha etiqueta, un diagnóstico, cometa algún delito penal, todavía aparece nos periódicos o seu nome, cosa que xa non pasa, afortunadamente pola loita de quen o fixo, xa non pasa coas persoas, unha persoa xa non pode aparecer un delito penal ao lado de unha orientación sexual, por exemplo. No noso caso sigue aparecendo, se considera o máis normal do mundo e xenera relacións extrañas que non son nada científicas entre diagnóstico e violencia. Conto isto porque ten que ver coa relación de Prometea co Concello. A Prometea se nos convidou por parte do Concello para formar parte do programa PIPE, de identificación policial, de programa de identificación policial eficaz. Claro, nos en principio, a relación da xente psiquiatrizada coa policía non é moi así, nin a local, nin a de ninguén, non é unha relación estupenda. E desde o punto de vista de persoas activistas, a relación coa policía sempre é problemática, cando non directamente, problemática por decirlo de xeito suave, non? Entón, claro, cando nos convidaron para formar parte disso, dixen, ostra, pero como, non? E despois me di conta de que nos convidaban a nós que somos directamente as persoas psiquiatrizadas, directamente as persoas, cando a policía nos ve mal, moitas veces é a policía a que nos leva a ingresar, ou moitas veces é a familia a que chama a policía para que nos ingrese, e o mellor nós non queremos ingresar, entón, a posibilidade, o feito de que o Concello nos chame a nós para
digamos, colaborar nese programa de identificación policial, para mí foi algo moi positivo, porque non sei se o Concello chamou ou non chamou a FEAFES, por exemplo, ou se FEAFES pasou de todos ou lo fomos nós. Non teño nin idea, pero a mí pareceume incluso unha oportunidade de formación á policía local para que teña en conta a diversidade, non? Entón, se esa oportunidade de formación, os interlocutores somos nós, e non as asociacións de familiares, non? O sea, a cosa cambia moito, non? Porque, bueno, se pode, polo menos antes unha posibilidade de intelixibilidade política, non? Cando no resto non tes nada. E, bueno, e isto parece que lle estou botando flores ao Concello, pero no noso caso a relación co Concello de momento é esa. E bueno, tamén formamos parte coa Concellería de Igualdade e Diversidade para, bueno, as diversas asociacións de discapacidade, pero o que quería dicir con isto é que estou espesa, o sea, cóstame falar. Que vai dicir con isto que independentemente de que agora teñamos relacións boas, puntuais co Concello, ata agora, desde sempre, e cos outros colectivos cos que estamos en contacto, tanto a nivel do Estado español como a nivel internacional, porque sí que estamos moi ben enredados, o movimento de saúde mental se está construindo dun xeito moi enredado e moi ben entramado a través das redes sociais, a través de congresos onde imos pasando, fixos este ano o congreso de Hearing Voice, o internacional, precisamente por xente activista do Estado español, un congreso internacional, vamos, que estamos ben entramados e estamos, evidentemente, na autoxestión, porque o noso monstro que temos enfrente non é xa un concello ou un Estado, sino un monstro que pode ser incluso máis inquietante, que é un sistema de saúde mental totalmente cooptado a súa vez e comprado pola industria farmacéutica, que o que quere medicarnos hasta as trancas e decir que o que nos pasa é unha enfermedade. Fora de ter en cuenta, iso deixa fora a cuestión máis importante da que falou o compañeiro de Stop Desahucios, que a xente cando chega a Stop Desahucios, como chega coa saúde mental. Hombre, no somos expertos para poder calificarlo, ¿no? Pero desde luego deprimidos. Sí, que decir que pode haber unha relación de causa-efecto entre o que pasa coa cuestión socioeconómicas e o que pasa coa saúde mental da xente. Vivimos situaciones de desahucios frecuentemente. Hace poco, un compañero de Santiago. Con eso pienso que queda claro el asunto de que sí. Sí. E nos casos de abusos, nos casos de violencia, nos casos de privacións materiais, o sea, hai 100.000 causas sociais e que teñen que ver coa frase de Sartre de infierno son los outros, non? 100.000 casos nos que o inferno dos outros causa problemas de sufrimento psíquico e nos enfrentamos a un monstro institucional, que non é o Concello, é outro, un monstro institucional que di que o que nos pasa son enfermedades do noso cerebro que hai que tratar con pastillas que venden eles, non? Entón, bueno, se isto non é transversal, o sea, se a saúde mental non é transversal, xa me fun, perdón, que eu quería... O que pasa é que a veces para explicar unha cousa teño que explicar moitas outras, porque están todas conectadas, entón me enrollo, teño esta tendencia a enrollarme, perdón. Bueno, quería tamén facer así... Vou facer así un pequeno comentario de cousas que non sei, se falou tanto, hai tanta diversidade por unha banda... Bueno, a mí me gustaría como poñer en valor, non? Porque estamos falando de que está desactivado a xente nas rúas. Bueno, sí, pero non, porque todo isto existe, non? O que ti estabas comentando, é Radio Prometea, pero son todas as redes que estades creando alrededor do mundo, un movimento para mí básico, porque saúde mental estamos todos e todas nese barco, non? Ben porque non temos casa, porque temos moito traballo ou non temos tal, bueno, todos somos moi vulnerables, non? E penso que é unha loita desde os dereitos humanos para todos e para todas super importante. E desde as propias persoas, non? O que falábamos do empoderamento real, desde nós para algo, non? Como o que conseguiu os desafiuzamentos. Eu penso, bueno, por un lado me parece moi importante o tema de recoñecer actores que non son institucionais, é dicir, non é unha asociación tal ou cual, que eso é algo
que existiu toda a vida, que existe, que incluso dentro da propia política institucional se están buscando como novas fórmulas, non, xurídicas de amañarse aí para... Entón, eso me parece super importante porque é o que realmente están movendo moitas veces iniciativas e a rúa, non? Falábamos aí con Viru, pois que durante uns anos no barrio da Agra intentábamos facer cousas na rúa e como, evidentemente, non hai un criterio, era unha locura, un día podíamos, outro viña a policía, outro íbamos a policía e nos deixaba, o sea, así, durante un montón de tempo era un desgaste, se nos iba a enerxía por donde non era, non? Como o feito de loitar durante un montón de tempo co tema do Ágora. Aquí íbamos todas as semanas, nos íbamos rotando cada día unha, durante para pumba, pumba, por registro, a ver que se lles ocurría contestar, non? Desto faltando hai tempo, pero que é de sempre, non? O Agaro que decíamos chamar de boom, que porque non ten sentido. Hai que se fixo cos cartos dun proxecto de desenvolvemento para un barrio super deprimido e que eso non está activando o barrio, non lle está dando vida nin nada, non? Entón, non sei, eu penso que as relacións coa institución hai potencialidades no sentido dese recoñecemento, non? De medios, de recursos, por un lado, para poñer a disposición da creatividade da xente, das súas necesidades, e, por outro lado, é como a nosa responsabilidade de estar activas e de seguir activas, non? Eso, eu penso, nos agotamos. Me gustaba moito que dixeches ti, Silvia, de o primeiro que fixemos foi liberar o tempo. Porque penso que é a clave de todo, o que está pasando en moitísimos colectivos e o mérito que ten a xente, non? Que aporta aí o seu tempo, porque temos moi pouco tempo, porque a subsistencia cada día nos leva máis, porque hai moitos espacios na vida, entón me parece moi interesante como se libera o tempo para que sexa o tempo integral, non? Na vida e o que non sexa ahora a miña cota de participación ou de activismo. Non sei se poderías explicar un pouquiño como é que se pode facer aí, non? Bueno, non sei, máis que un enrollo tamén sola aí con... É complexo explicar como logra a Casa Colorida funcionar, o colectivo colorido, porque non é un traballo dun sector ou dun ámbito, non sei que. Para poder explicar como liberamos o tempo das persoas e como iso é sostenible, hai que explicar. E o proceso complexo porque é un sistema de vida que aborda comida, traballo, todo, non? Saúde, vivenda, sustento e tal. Economías, outras economías, aí entra unha complexidade enorme que convido a calquera persona que este aquí a vir a facer unha vivencia na Casa Colorida. En 5 días queda claro, máis ou menos, está aberta, vale? Entrades na página web e registrades aí unha residencia. Pero vou tratar de resumir un pouco. As persoas, moi pouco, o sea, non vai a quedar, non vai nada claro, pero moi pouco é que, primeiro, o primeiro de todo, pasas a comezar a camiñar no decrecemento. Para que? Para poder entender que a colectivización dos recursos. Isto é unha brecha enorme para moitas persoas. Enorme non, así como cañón do Colorado. Unha vez que pasas esa brecha, que a forma máis fácil de ver os beneficios da colectivización é vivindo en colectivo algunha vez, en algún momento, incluso para criticalo. É mellor criticalo despois de vivilo e tal. Pero normalmente o que ten un montón de beneficios. A través da colectivización se multiplican as economías. O exemplo máis ridículo que poño sempre. Na Casa Colorida somos 8, 3 chegamos con 3 coches. Bueno, cada un da casa ten 3 coches. Se multiplicou, apareceron moitos coches de repente. E só hai 3. Por qué? Porque o uso deses 3 coches é para as 8 personas, é para o servicio do colectivo. Bueno, un pouco con este tipo de fórmulas, eso levamos a toda a vivencia, a toda. A comida, os tomates, a quen sale, que non sale, en que traballamos, non traballamos e non hai. O que facemos é tratar de que o traballo ou a área que ti queres traballar sexa a que ti adicas o máximo tempo posible para que as necesidades básicas colectivas sexan atendidas, que normalmente nós, para atender as necesidades básicas colectivas na Casa Colorida nunha vivencia entre 8 e 10 personas, tes que adicarlle como 4 horas semanais ao común.
4 horas semanais ao común de vivencia. E logo de aporte, de sustentabilidade económica, eso é moi diverso. Porque aí cando se colectiviza, hai xente que ten capacidade de poñer máis moeda e outros menos moeda. Outros teñen capacidade de poñer máis tempo ou máis tempo experto en un ámbito de desenvolvemento e poden recoller outros recursos. Comida, outras trocas, tal, máis moeda, moeda circulante, moedas alternativas. E todo iso fai unha economía na que se multiplican os valores desa casa. E todo ese xogo, máis moitas máis cousas, fan viable que un activista poda vivir na Casa Colorida, que non é para nada un cucho, nin nada tipo, unha casa hermosa, decente, maravillosa, que non ten ningún tipo de carencias, así, nin básicas, de luxo, para moitas persoas de luxo, de feito, casa de luxo, para moitas persoas, pois podemos estar liberando o noso tempo esclavo do asalariado, non? Para poder adicarnos de verdade ao que creemos. E hai moito apoio mutuo tamén, porque normalmente a persona chega a un espazo destes sen ningún tipo de experiencia previa, aprendizaxe como facer, e claro, todo isto é chino, mandarino, porque isto non o ensinan no colexio, nin nas familias. Nunca sabes desto, chegas aí e como, como facedes? O día seguinte, pois tamén, igual hai persoas que despois de un mes na vivencia dicen, agora comprendo. Unha vivencia de un mes, por exemplo, non? Porque son procesos complexos, porque era o que apuntaba antes, nos temos que despatriarcalizar, decolonizar de mogollón de cousas. Bueno, en fin, desaprender, o tempo todo desaprender, para poder aprender outros xeitos. Que só se aprenden en vivencia, tristemente, non temos editoriais, nin as editoriais, expertos que escriban sobre nós para ter esa calidade, esa representación, esa acreditación, esas cousas, que logo nos eleven a outras cousas. Aparte que non interesamos, nos interesamos a nós, pero o sistema todo isto non lle interesa. Unha pregunta para os un pouco retomando o que comentaba a compañeira Paula de Radio Prometea, que estou eu tamén en Radio Prometea, estamos parados de todo eso, pero o noso monstro que mencionaba ela é efectivamente ese enfoque biomédico que non vai ao cerebro, que xa é o colmo da individualización do problema. Xa non é nin responsabilidade túa, é o teu cerebro que funciona mal. Entón, desa forma xa como que se anula calquera solución que non sexa, xa non digo social, senón psicolóxica. E ademais sabemos que a solución está pola parte social. Eu xa comentei xa en varios sitios por aí, que si congresos, por internet, berreo moito, bueno. Eu racharía directamente coa parte sanitaria. O sea, eu digo totalmente en serio. Polas experiencias que coñecemos, a solución é social, de intervención social. E coido que, o sea, en moitísimos casos, é directamente prescindible. Por lo que comentou ela, os desahucios provocan trastornos mentais. Non falamos só de depresións. Estou seguro de que hai casos de psicose por carencias dese tipo. Os migrantes, estou seguro de que ten que haber algún estudio, en algún caso, ten que haberlo, tamén sofren psicose. Por non falar dos refugiados. Eu lembro unha noticia do ano pasado, creo que foi, que decía que en Grecia, os que chegaban de Siria, que tiñan, que, bueno, xa, non só do tema de que son migrantes, todo o que pasan en Siria. Había unha incidencia 3 veces ou 4 veces superior de psicose. O sea, en condicións precarísimas. O de liberar o tempo, o sea, estou farto de correr dun lado para o outro. Estou farto. E falo desa parte do activismo tamén. O sea, estou farto. A miña cabeza vai estoupar en algúns momentos. Bueno, non sei, era un pouco como dar este repaso. Quedou así un pouco tal, porque eso, estou cansado. Eu tampouco teño un bo día hoxe. Levo casi unha semana dormindo fatal. Bueno, pero quero dicir, non sei, quería deixar como máis claro eso.
Porque o que coñecemos. O sea, estamos vendo constantemente que o problema é ese. Hola, buenas tardes. Me llamo José Pepiño Golfiño, es Radio Prometea. Y quería decir que la violencia proviene de la gente, no necesariamente de... O sea, vamos a ver, yo tenía motivos suficientes para ser violento. Y nunca le llegué a alzar la mano a mi madre. Y la prueba de que no soy violento es de que una vez me cansó lo suficiente y le levanté la mano. Y según le levanté la mano dije, uy, esto no puede ser, tengo que ir a Oza ya inmediatamente. Entonces, ¿qué pasa? Que yo toda la vida estuve siendo operado de la cadera. Y tengo pasado por muchas. Y tengo tenido voces que me decían cosas horribles, horribles de verdad, todo el día machacándome, y yo no les hacía caso. Pero me decían, este tío es imbécil, este tío no sé qué, referido a mí. Y el otro decía, este tío es guay, este tío mola. Y luego las mismas voces opinaban sobre la gente que quiero. Y cuando mejor estoy, esas voces se meten con la gente a la que quiero. Y aquí estoy luchando en la vida. Y tuve una época en la que me daba por mirar para arriba y no podía bajar la cabeza, miraba para las luces y resulta que es un efecto de la medicación, por lo visto. Las pasé canutas. Y Joy Baglín, que todo el mundo sabe que es una discoteca de Coruña, ahora no sé cómo se llama, pero creo que está en activo. Y bailaba, y aunque estuviera eso, seguía bailando. Iba todo el camino de casa, mirando para las luces, no sé cómo no me mataba. Pues sí, para ti, tú estás en Prometea. Sí. ¿Y qué representa para ti, qué ha significado? Con todo eso te cuentas que has jugado súper mal y tener ese grupo que te apoya, que te... Te digo la verdad, yo tengo miedo a las farmacéuticas. A ver si nos van a hacer algo. Sí. ¿Alguna pregunta más? ¿Puedo matizarte lo de cometer? Sí, sí. ¿Quieres saber? Mira, está muy claro que las farmacéuticas tienen un poder muy grande sobre todos nosotros y que no van a dejar escapar el poder que tienen por 4 personas que están luchando en contra de ellos. Y como cada vez somos más y somos más y somos más, pues van a tomar medidas que no nos van a gustar. Y no quiero decir nada más. Nada, preguntar a Flor en que consisten os Clubhouse, ese proxecto de espacio autoxestionado que hai. Que
E se queredes ter un clubhouse aquí na Coruña, en que consiste eso? Mais ou menos, se podes explicar. Se queredes levar adiante, tedes o apoio do Concello. Bueno, a ver si o explico rápido. Un clubhouse é un tipo de proxecto que comenzou en 1948, creo, en Estados Unidos, que, bueno, foi xente psiquiatrizada que, bueno, unha vez fora da institución, xuntábase e se organizaba para, bueno, en principio era un club, unha especie de club social, pero que, evidentemente, pois tiñan as súas problemáticas e viron que o empleo, por exemplo, que era unha parte fundamental, non? De unha base dese problema. Entón, comenzaron, aparte de ser ese club social, onde se creaban vínculos e demais, se organizaban para buscar este tipo de saídas laborais e demais. Autoformándose entre eles, que é unha característica dos clubhouse. O sea, entón, bueno, un pouco a idea básica é esa, non? Hai por todo o mundo, creo que había perto de 400. Ten unha dirección, entre comillas, porque, bueno, é unha organización asamblearia, horizontal e demais, ten unha dirección no sentido de que é contratada, digamos, externamente, ou pode ser tamén diagnóstico, pero que a súa única función é facilitar ese proceso, non? De que a xente pois vaya facendo as tarefas do clubhouse e demais. Non pode ser un persoal que faga esas tarefas en lugar dos demais, non? O sea, a idea é que a xente se autoorganice e aprenda a autoorganizarse e se autoforme tamén entre eles. Pero que espacio físico. De feito, o que vas puntualmente a facer esas actividades. Hai unha homologación internacional, de feito. Unha das características dese espacio físico, por exemplo, que sexa algo así, non sei como describilo, pero a min non me o describiron así. É un edificio con carácter. De feito, en Sevilla, que é o proxecto que está igual máis avanzado, en España, eu creo que sí, é o que máis está avanzado, pero que, bueno, que ainda non comezou a funcionar como un espacio físico, é o antigo Consulado de Chile. Que é un edificio, bueno, pequeniño e tal, pero, bueno, está nunha zona de parques e demais, que ten moitas posibilidades. Curiosamente, bueno, digo polo de Arquitectos Sen Fronteiras, se non lembro mal, foi un arquitecto, colaborador de Arquitectos Sen Fronteiras, que deseñou un plan de autoconstrucción para habilitar o edificio. O edificio, bueno, levaba bastante tempo así como abandonado, digamos, facía falta fazer unha reforma que salía, non sei, por unha barbaridade de cartos, deixaron no 20% ou 15% do que iba a costar. É un proxecto que ademais, ao redor del, non só teñen vinculación con as empresas do entorno, que sempre se busca un empleo xa non digno, xa non significativo, que aí fan ese matiz, senón que ademais incluso teñen as súas propias cooperativas. Nos países onde está máis organizado, máis instalado, sí que hai empresas que están vinculadas ao clubhouse, que son empresas do propio clubhouse. E hasta aquí creo que... Bueno, logo, a parte social, insisto, que se organizan mesas como esta ou calquera tipo de actividade que se interese vinculada ou non coa saúde mental. Outra preguntiña, e xa a última, porque non me daba conta, se me foi o teléfono e son as 9:15, xa. Unha pregunta para estos desahucios. Existe algunha ruta de traballo específica para reivindicación, para poñerse en funcionamento o aluguer máis axeitado porque está sendo un problema gravísimo, porque prácticamente todo o soldo se che vai no aluguer.
bueno, hai moitas carencias na alimentación e moitísimas outras cousas. Non sei se tendes eso en ruta. Es uno de los 5 puntos de las 5 de la paz. Las reivindicaciones estas a nivel político que se están poniendo ahora, que estamos en campaña electoral y se están formando parlamentos y gobiernos, ¿no? Pues para que se tengan en cuenta. Lo que decimos nosotros es que el alquiler debería de estar en relación a la renta del inquilino. Y función de la administración es conseguirlo. Es, oye, si no mediar, quizás completar, ¿no? Y si es imposible, porque, oye, la situación realmente de una persona no le permite afrontar un alquiler, ¿no? Pues tiene que haber a disposición de ese tipo de situaciones, emergencias habitacionales, un parque de vivienda público, ¿no? Para ser usado inmediatamente. Pues que estos son problemas además de urgencia. Es que cuando alguien se queda en la calle, lógicamente no le puedes venir con plazos, con gestiones, con asuntos. Lo que tienes es que darle una vivienda ya, ¿no? Pero solo operáis cuando hay desastre, no de prevención. A ver, nosotros esto lo llevamos como una reivindicación, ¿no? Realmente los casos que nos llegan a nosotros, cuando es un caso de desahucio, hombre, lo que nos ponemos es a funcionar inmediatamente, ¿no? Esos casos llevan otra vía distinta a la que es un caso hipotecario, ¿no? No deja de haber juicio, pero, oye, es distinto cuando el propietario es un particular a cuando el propietario es un banco, ¿no? Y sabemos además que cuando un piso de un banco es desahuciado, ¿no? Pues pasa a quedarse vacío, ¿no? Y pasa a ser pues, parte del problema, digámoslo así, ¿no? Claro, nosotros lo que hacemos es antes, después y cuando sea, ¿no? Pues llegar a los servicios sociales y presión, presión, presión hasta que se solucione el problema. Lo veis en el caso de Aurelia, ¿no? Claro, reivindicación pues a nivel político, ¿no? Que los que pueden hacer algo, pues desde luego que piensen, ¿no? En legislar en este sentido y piensen que el derecho a la vivienda no está ahí detrás, tiene que ser garantizado para todo el mundo y también que vivimos en una sociedad obsesionada con la propiedad que, hombre, pues de entrada convierte, ¿no? Lo que es un derecho que debería accederse pues, como un derecho en un derecho al cual se accede pues, a través de un mercado y deja fuera a mucha gente, ¿no? Y ese es el problema de los alquileres, ¿no? Realmente pues, hay gente que se queda fuera de la posibilidad de alquilar, ¿no? Simplemente de acceder a una vivienda. No sé si he contestado un poco a tu pregunta. No, completa, por favor. A ver, en outras cidades, como Madrid, Barcelona, as organizacións do movimento antidesahucios pon o que se chama ocupación. Ocupación de edificios, pues, largos, ou da Sareb. O sea, pero aquí na cidade, na nosa cidade, o que constatamos é que ese tema de ocupación a xente non está, non temos a nosa mentalidade, o que observamos nós da mentalidade de xente que ven, pois non está disposta. É algo, enfrentarse a unha ocupación é algo duro, é algo ilegal, e non temos unha cidade tan de vanguarda, onde haya barriadas tan duras ou que haya esa, se poida hacer esa forza para ocupar un edificio un banco ou vivendas que estén baleiras desde hai moitos anos, non? Entón, pero de feito, en algunos momentos se poñía a disposición de a xente a través de contactos pues, con xente que ocupa, xente do movimento ocupa, sí que estaba disposta a facilitar algunha vivenda, pois a abrila, xa sabedes que o delito é abrir a vivenda, non é o que despois está
dentro, senón abrila, forzala. Entón, sí que en algúns momentos houbo xente no movimento disposta a facer eso. Tamén tivemos na última asamblea unha oferta de un grupo de xente que está disposta a facilitar a apertura de vivendas para que alguén necesitado se ocupe. Pero o que nos vemos é que non temos xente que se acerque a nos disposta a facelo porque somos un país débil e empoderarse desa xeito require moito valor e moita enerxía e a xente ven moi machacada, sin enerxías e con moita vergonza. Sobre todo, o que ten a xente moita vergonza. Vergonza porque se sinte culpable e vergonza a traspasar os límites. Perdona, eso se fixo nesta ciudad, o de ocupar vivendas de bancos, que fixeron lógicamente de Namoa, e os se deixaron completamente colgados por parte de todas as organizacións, incluso de partidos de esquerdas. Como Izquierda Unida, o señor Santiso estuvo atacando e dicindo que había que devolver as vivendas aos traballadores. Non sei a que de onde se refería, porque as vivendas siguen na mesma situación na que estaban hai 4 anos. Entón, bueno, eso se fixe por un colectivo que foi vilipendiado e non foi apoiado en ningún momento por ninguna organización de, bueno, salvo por 4 blindados que estamos vivindo neste sentido. Pero eso se fixe. Sí, houve esas limitaciones de la prensa. Pero claro, los necesitamos, aquí toda la ciudadanía se pone a ver. Incluso os partidos das casas. Sí, me refiero a todos. No, fueron todos porque incluso organizacións que estaban traballando con desafiamentos se lavaron as manos. Bueno, pensé que no tenías la palabra. No, vamos a cerrar ya porque cierra el local y podemos pasar la noche aquí. Y nada, pues agradeceros a todas y a cada una el haber estado aquí hoy, haber compartido con todas este ratito y gracias a todos y a todas por estar aquí. Damos por finalizado hoy este seminario. Quienes no hayáis estado podéis ver a través de streaming en el canal de Arquitectura Sin Fronteras las anteriores charlas. Y un poco se puede sacar alguna conclusión, es que estamos muy perdidiños, que hay muchas experiencias, cosas para aprender, pero que hay muchísimas preguntas y pocas respuestas, ¿no? Pero eso, esperamos poder seguir teniendo espacios para seguir compartiendo y aprendiendo. Y nada, gracias a todas.